Ola a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Benvidos a unha nova emisión en directo do Bar Celeste. Son Antón García Fernández e aquí no estado de Tennessee, en Martin, Tennessee, onde está o meu despacho na universidade. É a 1:06 da tarde, 8:06 en Vigo. Damos comezo a esta nova edición en directo do Bar Celeste para comentar un partido que foi unha verdadeira decepción deste Eurocelta que facía a súa estrea na casa en Balaídos con unha boísima entrada nas bancadas e niso non estivo acorde co que se viu no terreo de xogo. Xa veremos se isto é unha pequena chamada de atención os de Giraldez ou non, pero de todo isto e de moito máis falaremos no programa de hoxe, que comezamos xa dando a benvida, como sempre, ao cofundador do bar, o meu amigo Fernando Rodríguez Estévez. Fernando, que tal? ¿Qué tal, Antón? Buenas tardes por decir algo. Evidentemente fue una llamada de atención en toda regla. Eso, vamos, no nos lo quita nadie. Lo que hay que ver ahora es la reacción del equipo y un poco la evolución. Es verdad que es muy temprano, tempranísimo, jornada 1, pero evidentemente la bofetada es buena, ¿no? Vamos a analizarla ahora. Pois sí, analizaremos todo iso e moito máis cos nosos convidados e penso que o seguinte convidado está todavía en Madrid, seguro que vai moita calor por aí, penso que non os 40 grados ou 42 grados que tivemos onte en Tennessee, pero bueno, probablemente preto, porque penso que está en Madrid o noso amigo e compañeiro Martín González. Que tal, Martín? Boas a todos, boas a todas, que tal? Sí, como dicías ti, Antón, algo máis de frío, bueno, frío relativo, xa sabemos como son as temperaturas aquí na meseta. Pero nada, moito que comentar, a verdade, temos que ver o vaso medio cheo, imagino, e pensar que tan só podemos tirar para arriba, porque, bueno, na miña opinión, ponemos excusas ás veces, pero o certo é que Bordalás, na miña opinión, fixo máis que a Giraldez con moito menos outro día e foi xusto vencedor. Entón, dende as derrotas podes aprender moito e para iso estamos aquí, para analizar un pouco o que aconteceu este domingo. E como di moi ben Rubén Lomba, está mal o título do vídeo. Perdemos 0-2, non un 2. Non sei por que puxen un 2. A miña intención era dicir... Por las ganas. Probablemente. Quen marcou ese gol? Pois ninguén. Este é un erro meu, xa vou cambialo rapidamente. Grazas, Rubén, por ver iso. E bueno, pois en Vigo tamén, como sempre, está preparado o noso amigo Siareiro Celeste de Pro, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis Bueno. Jorge, aí vestido do Celta. Benvido ao bar unha semana máis. Que tal? Boas tardes, como andades? Pois sí, aquí andamos a intentar comentar o que foi este primeiro encontro en Balaídos. Penso que cun Balaídos moi cheo de emoción, de expectativa e ao final pois levamos todos unha boa labazada, non sei se de realidade, pero sí de o que foi intentar enfrentarse á realidade que plantexou Bordalás no partido, ¿no? Penso que aí sí que nos levamos unha boa labazada na cara e foi un partido gris, eu diría que tan polvoriento como estaban os nosos asientos de Río, porque realmente tamén hai que darlle un toque a xestión do Celta, que parece que dende maio que se pechou non pasou ninguén por ali a limpar e a preparar o estadio. Tamén hai que facer esas cousas de cando en vez. E sí, realmente foi un partido cando menos desto que se chama sempre, no? De gañou o outro fútbol, no? Eu non sei se é o outro fútbol ou antifútbol, pero verdadeiramente a min me parece que o que xoga o Xetafe non é fútbol, é outra cousa. A min non me gusta nada velo. Eu penso que é moi triste ser a día de hoxe con Bordalás Siareiro do Xetafe. Realmente ten que ser unha tristeza profunda porque non vale, non vale todo para un resultado, non? Pero bueno, temos que falar de moitas cousas hoxe e si, comezo gris, digamos, deste primeiro partido. Bueno, se queredes podemos comezar a comentar este comezo gris
pois falando do primeiro que é o 11. O 11 pareceu-vos un 11 correcto para este partido? Algunha sorpresa, algo que teríades cambiado? Porque o Celta aliñou a Radu na portería, despois Javi Rodríguez, Joel Lago, Marcos Alonso, Óscar Mingueza, Fran Beltrán, Ilais Moriba, Mijailo Ristic, arriba Aspas, Jude Gla e Viliot Svedberg. Cando viste lo 11, que sentimentos houbo? Pensades que bueno, que quizáis Claudio podería ter feito tomado algunha decisión diferente en canto a quen comezaba o partido, tendo en conta que sempre é unha garda que o Xetafe sea un equipo pois que tente marcar un gol e despois pois manter o resultado o mellor posible, que é un equipo difícil de xogar contra eles. Como viste lo 11 como simplemente comentario para comezar a análise do partido? Eu pareceume sen ser 11 tipo, porque sabemos que Giralde sempre rota, sí pareceume bastante predecible para o comezo da competición. De feito, o único que me sorprendeu foi Ristic, o resto pareceume bastante 11 estándar de Giraldez. Na dianteira pode ser que Brian e Borja rematen sendo máis titulares que a Jutgla e Svedberg, pero bueno, polo momento no que nos atopamos son incorporacións recentes, non teñen o ritmo de competición que teñen os outros. Era bastante evidente que ian ir de saída os outros dous. Un pouco a posteriori sí que quizáis houbera saído con Carlos polo seu xogo aéreo, no canto de ir con Joel, que quedou un pouco retratado nos goles. Pero bueno, iso é fácil dicilo agora. Eu cando mirei o 11, pois bueno, bastante entendible. Intentamos ter un centrocampo máis físico posible dentro das nosas posibilidades, pero é verdade que nos arrollaron completamente nese apartado. Na miña opinión, non estivemos acertados nin no centrocampo, nin atrás, e arriba pecamos de falta de eficacia. Ao final pasou o que pasou. Sí, eu concordo bastante. De feito, cando estábamos neste xantar familiar previo que tivemos, o meu sobrinho fixo unha alineación salvo Ristic, que foi, penso, tamén unha sorpresa para todos, co resto acertou o completo, non? Si é verdade que eu penso tamén, bueno, a todo o pasado, pero tamén sabendo cal era o plantexamento do Xetafe, todos tiñamos claro que era o que iba a facer o Xetafe, non? Con esa línea de 5 atrás, pois tes que ter moita presión, tes que intentar ter moita rapidez, presionar ti máis. E realmente o Xetafe que viña pois moi xusto, ao final o que non pode ser é que un equipo que está tan mermado de recambios faga case máis presión que a ti, non? Entón, aí equivocámonos bastante, non? Eu penso que a día de hoxe Williot é un mellor xogador cando sai despois. Moi poucos partidos Williot de partida consigue desequilibrar tanto, non? Entón, penso que eses dous xogadores, quizáis Williot tiña que ter saído máis tarde, pero claro, despois de ver tamén a forma física na que algúns xogadores estaban, non? Sobre todo nos cambios, claro, faltounos, por aí tamén decía alguén, non me acordo quen, que este partido era unha chamada de atención os que non están ao nivel óptimo, non? E penso que unha boa parte do problema é iso, non? Penso que hai moitísimo xogador que non está ao nivel óptimo que esta liga vai exixir, que as 3 competicións van exixir, e outro día, para o plantexamento do Xetafe, faltounos velocidade, faltounos presionar moito máis, eles estaban presionando continuamente, e claro, con ese muro é algo complexo, non? Non sei, de partida, o mellor un xogador ou dous non estaban o 100% que deberían estar. A ver, a mí Fernando, eu penso que, en certo modo, o que di Rubén Lomba ten bastante sentido. O seu traballo foi destruir o xogo de Ilais Moriba por condición física e de Svedberg, que é un tanto inocente. Non sei se opinades igual. Fernando, o teu turno. A ver, a mí el once inicial, o sea,
Pues primeramente me parece un 11 más que competitivo, pero claro, uno cuenta con que estén mínimamente, por lo menos colectivamente, aceptables y no fue así, ni mucho menos. Entonces, claro, luego salen las dudas y las preguntas como esta, ¿no? ¿Le pareció un 11 adecuado? Claro, con un 0-2 y viendo lo que vimos, pues evidentemente igual cambiaba a los 11, pero inicialmente me parece una alineación muy normal. Me sorprendió Ristich para bien. Yo siempre fui fan de este jugador. Ojalá este año, pues bueno, le respete más las lesiones y podamos ver su mejor versión, que creo que ya la vimos, aunque tímidamente, hace un par de años. Y el resto, bueno, hay una cosa que me molestó y que ya pasó alguna que otra vez, que es que el Celta se acaba contagiando por momentos del estilo del Getafe. Es decir, la forma de jugar del Getafe al Celta al final le contagia. Y el Celta no es capaz de ser fiel a sí mismo, pues no sé por qué, ve al Getafe y empezamos a ver demasiados balones aéreos, ¿no? Entonces, claro, eso también da rabia, ¿no? Uno quiere que el Celta sea fiel a lo que le ha llevado a Europa y cuando ve esos tramos de partido, que no digo que todos, pero digo que por momentos nos contagiamos, ¿no? Y después ya vinieron, digamos, las situaciones extrafutbolísticas en las que el Celta, pues, digamos, picó, ¿no? En ese anzuelo de Bordalás, cuando realmente ya sabes quién viene a tu casa, ya lo conoces, y en vez de mejorar lo tuyo, que hay mucho que mejorar, pues te metiste en el agujero que Bordalás había acabado para ti. O sea, la jugada salió perfecta a Bordalás. No hay nada que decir. Yo coincido con Martín. Es decir, el resultado es justísimo. O sea, es que el Getafe jugó con lo que tenía y como sabe jugar, y me da la sensación de que había pasado un verano por el Celta, pero que el Getafe no había tenido verano, que el Getafe había jugado el fin de semana anterior, porque estaban igual que el año pasado. Entonces, aquí realmente... vinieron con 13 futbolistas en plantel, Ferran. Algún juvenil, ¿no? O do lateral izquierdo, creo, que viña o filial, pode ser. Non había prácticamente trocos para él. Sí, aquí realmente el que está reiniciando el sistema es el Celta. El Getafe tiene el sistema más que reiniciado. O sea, el Getafe ya está en su onda. Nosotros estamos reiniciando el sistema, por desgracia, ¿no? Nadie esperaba, bueno, pues ese resultado y esas concesiones, ¿no? Entonces, bueno, pues evidentemente solo queda mirar para adelante y queda muchísimo, queda prácticamente toda la liga, pero bueno, es una lección para la próxima vez que veamos a este equipo enfrente, al Getafe o a otro similar, ¿no? Espero que hayamos un poco, bueno, pues aprendido esa forma de enfrentarlos, ¿no? Faltó paciencia, lo reclamábamos el otro día y yo creo que faltó paciencia y ser fiel a nuestro estilo. No, tamén eu penso que na roda de prensa posterior de Giraldez, eu penso que ten razón no sentido de que bueno, este era un partido tal e como estaba, pois que o resultado máis esperable, dada a forma física nosa e o noso xogo, tivera sido un 0-0. Quero dicir, o 0-2 chegou realmente por errores groseiros, bastante groseiros, errores de un nivel que non é aceptable en primeira división. Entón, eso sí que é algo que temos que mirar. Quero dicir, certas cousas da forma física, certos errores que non poden... Así como outro día alabamos no derradeiro amigable certos automatismos que había, o outro día automatismos cero, non? Non pode ser que unha semana perdas xa ese control e cometas 2 erros que das únicas 3 veces que chegaron, pois 2 foron prácticamente chegadas co xogador só e o portero vencido. Entón, claro, ante iso é moi complicado xogar, non? Penso que o máis xusto para o xogo desenvolvido é un 0-0, porque non fomos quen de aproveitar as pouquísimas ocasións que tivemos, que algunha houbo, pero tamén sen sortes, sen puntería, sen esa eficacia que é precisa, e se a esa falta de eficacia lle engades os erros propios e a carencia de forma física para estar rápido, pois claro, o resultado era que si de ter outro error máis, pois o mellor estemos falando dun 0-3, non? Pero yo creo que cuando Giraldez dice era partido de 0-0, él opina, y es lo que yo entendí, que tal y como se desenvolvió el partido, era un partido de 0-0. Y yo lo que le digo a Giraldez es, los partidos que son de 0-0 también hay que trabajarlos para que sean de 0-0. Es decir, al Celta le faltó, pues eso, lo que dije antes, paciencia y a lo mejor un poco más de ponerse el mono de trabajo. Entonces, bueno, correcto. Yo ahí no estoy de acuerdo con Giraldez. Él dice, era un partido de 0-0. No, mira, te han metido 2 goles de esta manera,
y tú tienes que tener más recursos para que este partido efectivamente sea de 0-0. A lo mejor tienes que hacer mucho más para que sea 0-0, no para ganarlo. Para que sea de 0-0 tienes que hacer mucho más de lo que hiciste el otro día. Entonces, a lo mejor sí es de 0-0, pero vamos, insisto, para mí el resultado es justo. Sí, teñas un punto moi bo aí, Fer, co de... O Celta mimetizouse un pouco co rival, comezamos a lanzar balóns ao show. O tema é que non gañamos duelos, aínda non temos un perfil así moi de... A parte de Borja, os nosos centrocampistas non gañan duelos aéreos apenas. Sobre todo Fran, que ten outras virtudes, pero non precisamente... pero a él non le puedes pedir eso, claro. É que iso, pedirle un pouco peras ao olmo. Eu creo que a falta de Starfelt notouse moitísimo. Non me lembro moito dos partidos do ano pasado, pero creo que xogará en ambos, en ida e volta, e que co tipo de xogo que ten, por exemplo, Uche, que no gol foise de 3 persoas como se estivésemos aínda en pretempada. Iso non sei se acontecese con Starfelt no campo, a verdade. Claro, que a mí parece unha cousa que podo dicir deste partido, penso que sí que é un toque de atención a Claudio Giraldez, pero non necesariamente porque, bueno, este partido vai determinar toda a tempada, o Celta vai ser un desastre, etc. Non, pero sí que estamos nunha estrea, nun primeiro partido, contra un equipo que ten 13 futbolistas, contra un equipo que máis ou menos coñeces o que vai facer, e que eu non sei que dicir positivo do Celta neste partido, realmente, porque en defensa foi un desastre. O centro do campo non funcionou. Cando o Celta tiña o balón en posesión, movía o balón moi lento, non sabían que facer co balón nos pés. Poderían estar xogando os 120 minutos dese partido de pretempada que durou máis do normal, e daba absolutamente igual. Poderían ter sacado 90 saques de Curruncho en lugar de 9 ou 10, que non vai haber ninguén que remate de cabeza. Entón, sí que é un toque de atención no sentido de hai que mellorar moitísimo, hai que traballar arreo. Non pode ser, por exemplo, que un xogador como Marcos Alonso pois non faga esa falta no primeiro gol. Un cartón amarelo e non pasa nada. Unha falta, tes un cartón amarelo, bueno, pois xa está. Pero que foron erros en cadea, foi un partido realmente que a mí me preocupou moito porque estaba a ver o partido e eu pensaba, casi que da igual o que pase, é casi imposible marcar un gol contra o Xetafe. E despois, por suposto, está a cuestión de que o árbitro permitiu as perdas de tempo, etc. Pero o Celta non perdeu este partido polo árbitro, ni moito menos. Perdeu este partido porque xogou un moi mal partido. Non, é que todo canto córner tivemos era unha situación desaproveitada. Dende o primeiro que se lanzou. Que foron varios, estivemos a repetir o mismo tipo de lanzamento de córner unha e outra vez, emperrados en entrar polo mesmo lado, emperrados en facer a mesma xogada sempre, e foi realmente unha falta de planexamento total diante do que tiñas, non? Penso que foi un problema de non saber moi ben ler o partido que tiñas diante, non? E é unha cosa que a mí me sorprende moito, porque todos sabíamos que tipo de xogo íbamos ter diante. Entón, non sei por que narices non foi máis capaz de, polo menos, plantar un pouco de batalla en algún momentos do partido. Eu só lembro, quizáis 10, 15 minutos entre un gol e outro. Bueno, a primeira parte é verdade que intentamos xogar de outra maneira, pero era sempre darte con un muro, pero tampouco sen plantexar alternativas. Intentamos facer o mesmo sempre, unha e outra vez, sen resultado. Entón, claro, se faz sempre o mesmo contra o mesmo resultado, non consigues nada, non? E logo xa a segunda parte foi un descontrol, porque o primeiro gol causou evidentemente moito problema. Houbo aí 10 minutos, quizáis, entre un gol e outro, onde se xogou un pouquiño mellor, pero xa, claro, despois do segundo erro, tamén decía Giraldez que cada un, a partir de aí, estivo o seu, que cada un intentou facer a guerra pola súa conta e que non foi un colectivo. E clarísimamente, era un descontrol, nin tan siquiera cando entrou o Brian Zaragoza e Borja Iglesias foron capaces de integrarse no equipo, porque nese momento non había equipo no que integrarse, non había sistema ningún, non? Claro, andaban todos como polos en cabeza, intentando facer cada quen algunha cousa, pero nese momento sí que parecía que o Xetafe estaba moito máis rodeado no campo dos intentos, ¿no? Que intentaba hacer. Sí. A ver, yo con el balón parado ya he perdido la fe en este equipo. O sea, yo creo que históricamente nunca he visto un Celta bueno a balón parado. O sea, salvo a lo mejor algunas excepciones.
pero ya es como que estoy acostumbrado. O sea, no siento nada especial cuando sacamos un balón parado, aunque sea en la frontal del área, de córner. O sea, es algo que ya lo veo de una manera bastante indiferente y triste. Y luego el tema de las ocasiones, es decir, el portero rival, salvo un momentito en la primera parte con Yago y en la segunda a partir del minuto 60, es que se le probó muy poco. O sea, yo creo que era Sergio, ¿no? El portero del Getafe, se le probó muy poquito. Y cuando realmente se le prueba es al final, cuando ya estás con 0-1, 0-2. Entonces, bueno, pues es muy difícil así sacar algo de un partido. Sí, é que o tema do balón parado falábase ao comezo do mercado que íbamos a incorporar unha especie de especialista niso no corpo técnico, pero dende entón non sou nada de nada. Para mí é algo xunto coa formación dos porteiros que non me parece que este funcionando todo o que debería. Porque iso, somos bastante estériles no balón parado ofensivo, que, por certo, Marcos Alonso mesmo non me gusta moito como tira a balón parado, a verdade. Creo que faltanos un especialista niso. Están os xogos cando o xogan, están no terreo de xogo, pero aínda así, é que non sei. Despois, no balón parado rival, é que somos unhas irmás da caridade aínda, polo xeral. Outro día non chegaron así os goles, pero e tamén o que dicías ti, Jorge, somos un equipo moi coral e de autor, non sabemos gañar por individualidades e que cada un loite polo seu lado. O único ano pasado, Alfon se iso, pode ser a excepción que rillando e intentando unha e outra vez, pois rascou algúns puntos, pero fora diso ou vamos todos a unha ou non hai maneira. Hai unha pregunta por aquí, unha boa pregunta de Tino Vaz que di: pensades que temos xogadores para 3 competicións? Pregunta difícil tamén de respostar, porque é certo que este Celta hai quen di, bueno, estos son os xogadores que nos levaron a Europa. Bueno, pero agora estamos na tempada seguinte, na que hai 3 competicións, na que hai moita exixencia nesas competicións. Entón, a pregunta creo que está ben lanzada por parte de Tino. Que pensades? É que depende de que quereas... Cal é a definición de ter xogadores para 3 competicións? Loitalas ata o final ou simplemente estar seguro que non vas descender na Liga por centrarte noutras competicións? Eu creo que vamos un pouco xustos de efectivos agora mesmo e que vai facer falta moverse nestas 2 semanas. E que o malo é que agora, o que comentábamos no último directo, ao final de pretempada, que estamos buscando as saídas un pouco mal arrastras. Caso de Aidú, Cervi e os porteiros. Pero sí que uns retoquiños non irían mal. Se non tivésemos clasificado para Europa, eu penso que con esta mesma plantilla a día de hoxe estaremos facendo un comentario moi semellante de temos equipo para obxectivo permanencia. Penso que non nos reforzamos para nada con esa esperanza que todos tiñamos de intentar reforzarse ben para competir a un certo nivel, ¿no? É verdade que algúns mimbres temos, pero penso que claro, ainda hai moitísimas cousas que arranxar e, de verdade, todos pensábamos que había que arranxar menos, ¿no? Pero realmente o que vimos diante do outro día pues dá moitas, non dúbidas, pero realmente sí que destaca que hai moito traballo que facer en moitas facetas, non? Aí tamén creo que alguén decía polo chat que Borja Iglesias, por exemplo, sendo titular contra equipos deste tipo, pois o mellor hubiera sido a mellor idea precisamente para intentar contrarrestar esa inocencia da que antes falábamos de Williot, non? Que o mellor ao principio, se tamén decíamos outro día que aquí unha das claves estaba intentar marcar cedo, non ter un gol tempraneiro para logo, bueno, ter pois moita forza, o mellor faltounos un pouco iso, algo máis de experiencia, un pouco máis de rapidez, un pouco máis de botar o resto ao principio para ir con ese un 0, 2-0 quizáis, e logo, pois sí, se podes cometer un erro ou dous, pois bueno, ter as costas un pouco cubertas, non? Pero penso que non fixemos ninguna cousa nin a outra, e que andamos moi xustiños cunha plantilla para encarar tanto partido seguido, non? Porque, a ver, ao fondo, as 3 competicións o único que implican é iso, ter que dar moita rotación, ter moito xogador, moitos partidos seguidos, e iso require un físico e un traballo
uns automatismos importantes, non? E penso que a día de hoxe están sen conseguir. Sí, yo ya lo dije el otro día, antes de que empezáramos la liga. No hay plantilla ahora mismo para 3 competiciones, ¿no? Entendiendo que, bueno, que podamos hacer un papel digno en las 3. Evidentemente faltan piezas. También dije que creo que va a haber movimientos y que sí que a finales de agosto, cuando acabe el mercado, creo que sí que vamos a tener una plantilla pues decente. Pero claro, lo que dice Jorge, se acumulan los deberes. Pensábamos que teníamos menos deberes de los que tenemos. Entonces, ya no es solo completar la plantilla, es que esta plantilla rinda y se ponga a tono. Y el Getafe ahí nos dio una lección. Entonces, bueno, pues bendita lección si viene en la jornada 1 y si no viene a lo mejor más adelante. Resposta, por certo, a pregunta de Martín para Rubén Lomba, sería competilas ata cuartos e salvarse sen problemas. Iso sería afrontar as 3 competicións para Rubén. Eu creo que sorte mediante pode ser, porque todo depende da moita sorte. Teñas, claro, pero de 10 veces, pois non conto con que na maioría fóramos chegar tan lonxe. A verdade é que sí que vexo bastante necesario un retoquiño nas plantillas. E tamén certo, vin algún comentario por ali, non sei de quen era, pero é verdade que físicamente, por exemplo, o Getafe, que tiña tan poucos efectivos, chegou moito máis intenso. Sí, o sea, sí. No, en pico de forma. Esa foi a clave. Sí, a pretempada, de feito, foi moito peor este ano que o pasado. E moito diso é polo punto físico, que non nos falta. Entón, bueno, rezar un pouco para que, creo que na jornada 6, que cando comezamos na Europa League, xa esteamos un pouquiño mellor, xa non en modo chimpín, porque nos colle. E bueno, iso, que tamén, como opinamos todos, vamos un pouco sustiño. Pero neste caso en particular, no partido contra o Xetafe, creo que os erros individuais poden achacarse tamén un pouco, no caso de Joel Lago, a xuventude. Pareceme que co modelo actual de canteira que temos é unha peaxe que tocache pagar sí ou sí. Eu a pagaría. Vais a ir a moeda cruz moitas veces, pero esperemos que cara moitas máis no longo plazo. Rubén Lomba di que Starfelt está un mes lesionado, xa hai parte médico, sí, eu lin por aí que ata mediados de setembro, máis ou menos, pois non voltará, así que, bueno, pois a defensa queda un pouco máis orfa aí, e tendo en conta que a defensa foi un dos grandes problemas deste partido, aínda que non o único, pois, bueno, haberá que solucionar ese problema en defensa, porque realmente a min unha das cousas que me quedaron claras neste partido, alo menos neste partido, o mellor no partido do sábado, pois xa non é así, pero a defensa tivo unha actuación moi feble, tanto eses xogadores como Marcos Alonso, dos que sempre se agarda máis, como os xogadores máis novos tiveron problemas, tiveron erros, e realmente por iso o Celta rematou perdendo o partido. Podería ser un partido de 0-0, sí, pero cunha defensa que comete eses erros, pois é moi difícil que o resultado pois que quede a casilla de goles do contrario a 0, ¿no? Sí, pero yo ampliaría el motivo, es decir, es verdad que la defensa falla, pero eso es por un desajuste cuando el Celta está atacando y el Getafe le coge al contragolpe. Entonces, vale que la defensa falla, correcto, pero es un problema más global. O sea, es un problema de que el Celta no se ajusta. Y el año pasado nos pasó igual con el Español. Nos hizo lo mismo. Entonces, seguimos con ese error. A ver, Claudio evidentemente lo ve, lo vemos nosotros. Espero que él lo vea incluso más. Entonces, vale que la defensa falla, correcto, son jóvenes, bien, paguemos el peaje. Pero hay más, el equipo tiene que, digamos, estar más en bloque. Ya el Getafe nos gana. El posicionamiento del Getafe es muy bueno. O sea, además de estar bien físicamente, ocupan mucho mejor el campo. O sea, cuando la sensación que tienes es que en vez de 11 delante tienes 22 jugadores, esa sensación es porque el Getafe está mejor colocado. Sí, y eso fue lo que pasó. Entonces, eso está claro. La defensa es mala, pero hay que trabajar globalmente. Estou de acordo, pero o que quero dicir é que os goles do Getafe, os 2 goles do Getafe, veñen de erros evidentes. Sen eses erros, pois o mellor non marcaban ningún gol. Claro, cousas moi sinxelas nese sentido. Pero porque pones a la defensa...
eu diría mesmo, Fernando, que o Getafe xogou mellor co Celta este partido. Sí, Tampouco sí. pasa nada. A su estilo, sí, está claro. Pero Claro. quiero decir que estás poniendo a la defensa a los pies de los caballos. Es decir, vale que fallan, pero es porque el resto del equipo ha fallado también. Bueno, Entonces, sí, claro. claro, Pero xa es dixen decir, que o centro do campo pues, tampouco fixo un bo traballo, que arriba houve moi poucas opcións, que o balón se movía moi. sí, pero yo me moi refiero a lento. los momentos de los goles, ¿eh? O sea, en esos dos momentos el Celta falla globalmente, o sea, no se Sí, ajusta bien. Y nos pasó el año pasado y nos ha pasado en la primera jornada. Entonces, bueno, a ver si eso se corrige porque vamos a enfrentar a más equipos así, ¿eh? No a lo mejor exactamente como el Getafe, pero que te esperan y luego te cogen, pues seguro que lo habrá. Entonces, bueno, pues eso hay que ajustarlo. Me recuerda un poco también al argentino que nos entrena Coudet, ¿no? Le pasaba alguna vez. Es verdad que era muy bueno su estilo y realmente nos emocionaba, pero muchas veces nos cogían por estar arriba demasiado, digamos, alegres y luego no ajustarnos. Entonces, bueno, nos ha vuelto a pasar. Y también es verdad que, bueno, nos pasa 2 veces y nos meten 2 goles. Bien, nos castigan demasiado, vale. Pero, bueno, pues hay que mejorar ahí, hay que ajustarse mejor. Iso é certo que en fase de transición defensiva facía referencia ao partido español. Eu lembrome que fora moi malo tamén os que tivemos contra o Leganés, pero non recordo se fora Sí. uno que nos marcaran, susto tiñamos unha falta a favor, Sí. fixemos unha transición moi mala, cedemos pelota e comeronnos a espalda moi facilmente. Pero iso sí que é algo que nos pasa con demasiada frecuencia, que, bueno, imagino que está máis que identificado o problema, pero hai que arransalo, claro. Pois aproveito, 1:37 aquí nos Estados Unidos, 8:37 en Vigo. Alguén preguntaba por aí por el, xa está preparado no centro de Vigo, o escritor, poeta, gañador de premios literarios vigués distinguido Antonio García Teijeiro, que ademais ven de verde, gusta moito ese... ¿Qué tal, Antonio? Hola, que tal? Antonio, benvido ao Bar Celeste. Chegas un pouco tarde, pero chegas a tempo. Sí, chego a tempo e podía incluso non chegar, porque, a ver, que vou dicir? Si xa o sabedes todo vos sodes os que poñedes o optimismo, hai realidade. Eu veño para poñer un pouco a sensatez, pero vexo que cada vez sai peor a cousa. Entón, que vou dicir? Despois de ver semellante soporífero espectáculo que vimos outro día por parte de todo o mundo, por parte do árbitro, por parte do planteamento de Giraldez, por parte do planteamento de Bordalás, por suposto, el teatro, que asistimos a unha obra de teatro gratis porque xa iba incluída na entrada del fútbol. O sea, despois de todo isto, que queredes que vos diga? Que temos un equipo para andar por casa, e nada máis. Veremos, porque sinceramente estou vendo moi mal todo isto. Non temos un equipo compacto, non temos físico, non temos intensidade, e algúns se creen mellores do que son. E seguimos crendo que os rapaces nos van sacar as castañas do lume, nin están obrigados, nin tampouco están preparados, porque sigo creendo que xogadores como Joel Lago, e non o digo polo fallo, que tamén, pois teñen moito que xogar ao lado de xente que teña unha certa veteranía. Por qué? Porque outro día, Joel Lago, por exemplo, que non quero nel personalizar o resultado nin de broma, Joel Lago puido ser expulsado, puderonlle pitar un penalti, vai buscando bulla en todos os aspectos. Este rapaz hai que darlle, non sei, un Valium ou algo así, porque é imposible como está buscando sempre a trifulca. Pero aparte hubo un córner que fixo un medio penalti e non foi penalti da maneira máis estúpida que o protestaron os do Xetafe e con toda razón. É dicir, non me gustou nada e o equipo non me ilusiona absolutamente nada. Pero Antonio, é o primeiro partido, Non. Isto se vai repetir moitísimo. E isto xa ven de unha mala pretempada, mal planificada. Non se fan pretempadas agora. Agora o que se fan son adestramentos televisados. E iso non pode ser. Primeiro, a Liga tiña que empezar en setembro. Pero claro, hai tanto calendario, hai tanto torneo, que isto é un auténtico desbaraxuste. Segundo,
a pretemporada a min gustaba máis as de antes. Había unha pretemporada de verdade, traballaban, loitaban, traballaban, preparábanse físico, tal e cual, despois empezaban a tocar balón, en fin, de outra maneira. E logo empezaban a xogar, pois eses 2-3 partidos, o torneo Ciudad de Vigo, por exemplo, que desapareceu da maneira máis vergonzosa do mundo, onde debían presentarse aí os xogadores novos. É dicir, estamos nunha voráxine de fútbol moderno que o que está acabando, polo menos, é coas miñas ganas de ver fútbol. E punto. A partir de ahora tedes toda a razón vos, eu ninguna. A min o do calendario é que tes toda a razón, é un absoluto sinsentido, pero non tan só que comece tan cedo a competición, senón o feito de que o mercado é que non pode estar aberto mentres as están xogando as competicións, e que a min pareceme unha adulteración, pero evidente. Sí, bueno, ese é outro tema que bueno, cada ano segue a ser o mesmo e cada ano comeza antes cada competición, ¿no? Entón, semella que comezamos 2 ou 3 semanas antes de que remate o mercado, as cousas siguen a moverse, ¿no? Iso é unha auténtica barbaridade. Que temporada vais facer, que planificación, se non contas con todas as pezas que vas ter despois? É que de coño que se permita ter un mercado que continúe, parece que sine die, ¿no? E xa estamos pensando en decembro, porque hai outra... Outra ventaíña, claro. Sí. É un equipo humilde. O teu xogador estrela, digamos, fai 2 bons partidos ao comezo da Liga, ven o PSG de turno, clausulazo, quedastes unha peza fundamental e sen marxe de maniobra, que non debería ser así. A Uche, por ejemplo, creo que se lo van a quitar al Getafe, dicen. O sea, que... Sí, parece que teñen que vender, pero creo que é máis polo lado teñen que vender, que necesita. Teñen que vender porque teñan 13 xogadores, non pudieron escribir, viñeron con 13 xogadores e dernos para o pelo, sí, que manda truco na Habana. Claro. Home, claro, é que é increíble isto. Eso, a quen lle conten non o creen, pero bueno. Efectivamente, teñen que vender para... Bueno, estas son estas historias de Tebas e la Liga de Fútbol Profesional e unos números que non entende ninguén, pero para algunos equipos como os grandes, por exemplo, pois todo está aberto, para os pequenos aí te están afogando. Bueno, é o de sempre. Isto é... O fútbol é unha representación da sociedade do mundo, non? Os poderosos, os outros, os borregos, tamén os hai moito borrego que continúa, sigue, mira para arriba, mira para non sei que, non teñen opinión persoal. Bueno, pois é así. É así, é triste, de verdade que o fútbol moderno, vaya co fútbol moderno. Todo que precisamos dun cambio xeral no plantexamento da estructura da Liga de Fútbol Profesional e de todos os estamentos, competicións e demais, e como todos sabemos que iso non vai pasar, que non vai chegar, pois sempre, con cada nova tempada, pois temos esta sensación de que nos toman o pelo e de que España é diferente, e que a Liga é diferente, e que en outras partes se fan cousas que funcionan mellor e aquí pues, seguimos emperrados en reproducir o mesmo sistema unha e outra vez que beneficia a uns cantos, a outros non, e ao final pues, non te dá esa idea de que non se pode facer nada. ¿No? Además, con unha sensación de falta de transparencia brutal. Absoluta, sí. Porque eu pensar que o Barcelona ficha como ficha, palancas aquí, palancas alá... Sin plazos, sin plazos para ellos. É terrible. E logo o Madrid... que ten pasta, pero que está conseguindo sempre apoios do Concello, apoios de Florentino Pérez, apoios del PP, en definitiva. Bueno, isto é unha tomadura de pelo verdadeiramente asombrosa. Logo Atlético de Madrid tamén ficha la de Dios, logo non lle dá resultado e palma co Español, pero ficharon. E nos andamos aí para conseguir un xogador, non sei que. Home, por favor, isto é o antifútbol. Isto sí que é antifútbol, non o do Xetafe. O do Xetafe, que tamén ten un pouco diso, pero cando se poñen a xogar o fútbol, xogaron mellor que a nós, cuidado. Que queremos aquí enseguida. Outra cosa é o teatro que fan e toda esa antideportividade, etc. Pero en canto ao balón, sabían perfectamente o que tiñan que facer. É un equipo que sempre funciona igual. E bueno, pero en definitiva, que así, ten razón, Jorge, que isto adulteran a Liga de unha maneira brutal. Tamén apunta aí, como vedes, Rubén Lomba, que fala de que se permite o teatro do Getafe, pero o Raillo leva un balonazo e tardan en paralo 10 segundos ata que marca o Barça. O criterio dos árbitros, evidentemente, xa na primeira xornada comeza a estar en entredito, non? Hombre. Que o de sempre, que o criterio é que non hai criterio, que outra jornada máis
empeza unha tempada nova, en teoría, con novos responsables disto e doutro, e ao final o resultado é o mesmo, non? É verdade que este árbitro noso pois será un dos que se subiu á primeira división este ano. Sí, desde Total, Claro, fixo poñeron unha debutante en primeira Sí. a levar un partido do Getafe, tampouco me parece a Eso- defender. Eso é verdad. o mellor Martín, debut posible. Martín, tes razón, eh? Tes razón. Vaya equipo que lle tocou a este pobre home de pitar. Vacilárono de principio a fin. A fin, sí, sí. Tomáronos o pelo entre eles e todos aos espectadores que estábamos ali, etcétera, etcétera. Foi unha auténtica vergonza. Eu non sentín tanta vergonza en mesmo tempo. Caían como moscas, tío. Unha cousa increíble. As Agora, asistencias correron máis que algún exacto, xogador. que algún xogador. Sí, totalmente, non? Pero por outra banda, cando fixeron fútbol, a Suaide, o fútbol que teñen eles, e moveron o balón no medio do campo francamente ben, é moito mellor que a nós, porque nós non dominamos. Nós o que temos é o balón. Sí. É dicir, temos o balón no medio do campo, pases laterais, tal, non hai que infiltre nada, porque claro, cando hai que xogar precisamente polas extremos, resulta, o sea, polas bandas, quero decir, e non hai que infiltre un balón no medio, porque se empeñan en filtrar balones no medio que non veñen a conto absolutamente ninguno, e todo é un dominio, como se di, un dominio ficticio, ¿no? Ficticio, es decir, non vale para nada. Es decir, e isto é o problema, porque logo ven a defensa e é outro problema, pero o problema da defensa, aparte dos típicos da defensa, es que veñen tamén de atrás, es decir, veñen de diante para atrás. Claro, Es decir, lo que yo comentaba antes. E o peor, Fernando, é que temos xogaron dous mediocampistas outro día, que en principio tamén van ben atrás, pero non foron nin atrás nin adiante, porque Beltrán non tivo o seu mellor partido, evidentemente Moriba tampouco. Entón, realmente, que é terrible. Te podes a pensar, eu non digo que os xogadores sexan malos, porque xa hubo aí un comentario de que son moi malos, no, eu non dixen que somos malos. No, era un comentario con ironía, non era por ti especialmente. Non o sei, pero por si acaso lo digo. O que quero decir é que eu non creo que teñamos, hai xogadores de todos os estilos, pero non son tan bons como moita xente cree, eso tamén. Os canteiráns están ben, pero non tanto. E o que hai que facer, o que levamos dicindo, eu creo que no VAR dende hai moito tempo, hai que conseguir poñer aqueles xogadores da canteira con xogadores unha certa veteranía, que vayan aprendendo ao seu lado. Porque eu vexo a Joel Lago que ya se cree que sabe todo, e ademais se come os contrarios. Aí non me gusta nada esa actitude de Joel Lago, e pode costar moi caro o Celta. Ten que aplacarse moitísimo, pero non é un mal xogador, é un bo xogador. Pero claro, todo a seu tempo, todo ao seu debido tempo. Pero o que falábamos outro día antes tamén, no, de que foi unha cosa tan global, non? Unha especie de tormenta perfecta onde parece que non fixo o seu mellor partido ninguén. Entón, claro, cando ao final pasa iso, e de feito xente, non? Como o caso de Marcos Alonso, que se lle supón que é un xogador máis experimentado, perdonaronlle un cartón amarelo ao final do partido, pero claramente, porque estaba tan desquiciado que meteulle un chimpo cos dous brazos a un xogador do Xetafe de pura desesperación, e un xogador de ese nivel e con eses galóns se lle supón que non ten que facer iso, non? Entón, claro, foi un descontrol tan total de todo o mundo que ninguén fixo, o partido que tiña que facer, agás, claro, a excepción do de sempre, non? Pero de sempre non pode xogar. Exacto, iba a decir agás Iago Aspas, que dentro das súas limitacións físicas é un portento de xogador técnico, porque o único sentido que un pouco el en algúns momentos Mingueza, para min, en algúns momentos... Na primeira parte, na segunda parte... Pero non para defender, non defendendo, sino un pouco... Na segunda parte baixou moito, pero na primeira sí. Sí, na primeira parte. Por eso digo que tes razón, Jorge, tes razón. Eu douche razón porque é así. Que pasa? Impotencia. Pura impotencia. Outro día había impotencia. Pero non só polo Xetafe, non só polo Xetafe, porque dende o principio xa se viu que este equipo non iba ben neste partido. Logo o Xetafe aproveitouse das circunstancias, pero non carguemos todo o Xetafe, que é un espectáculo lamentable, pero non carguemos o Xetafe a derrota do Celta, en absoluto. O Celta perdeu porque foi inferior ao Xetafe en determinados puntos. E xa que falades de Giraldez cando rematou o partido na rolda de prensa posterior,
falou da necesidade de autocrítica, de traballar, de mellorar as cousas, etc. Como valorades a xestión deste partido de Giraldez? Porque houve cambios, pero quizáis algúns chegaron un pouco tarde. Non sei como vistes vos o que se fixo dende o banquiño. A mí non me gustou o equipo de cara, xa, para empezar. A partir de aí... Iso falamos anteriormente do equipo do cara, pero máis aló do equipo de cara, cando chegou a segunda metade co Celta perdendo, como valorades o que fixo dende o banquiño Giraldez? Pois non sei, a mí me sigue defraudando o Sotelo, por exemplo, o xogador no que cada día me defrauda máis. Para mí non solventou nada. Eu creo que o mellor que fixo Giraldez outro día foi meter a Borja Iglesias, porque eu creo que as cousas cambiaron bastante, polo menos ali diante, porque este se pega con todo o mundo, se pega en o bo sentido da palabra, e realmente foi cando se creou un pouco máis de perigo, pero a mí non me gustou a xestión que parte todo do equipo de cara. A mí o equipo de cara, sinceramente, non me gustou. E logo, bueno, nada máis, non digo nada máis. Hombre, yo creo que Claudio hace esos cambios para agitar un poco el árbol, porque él ve que con lo que tiene en el campo, pues poco va a hacer. Y bueno, es decir, no se trata tanto de juzgar cada uno de los cambios. Es verdad que Borja al final no le hace falta adaptación, es la suerte que tenemos, ¿no? De que Borja ya sabe cómo tiene que jugar y nos ayuda, yo creo que desde el principio. Pero creo que busca eso, agitar el árbol. Bueno, vimos alguna, de hecho, Yago Aspas está a punto de marcar con una asistencia de Brian Zaragoza, que es de las ocasiones más claras. Perdón, unha cosa que te diga, Fer. Foi un mal tiro, non foi un pase. Eu penso que quiso tirar, pero saiu mal. Quiso tirar e saiulle mal, porque si de verdad quisese facer a asistencia, Yago marcaría ese gol. E ademais era córner. Eu fixeime claramente que foi un mal tiro a gol. E ademais era córner que pitou saque de Estando de acordo con que estás dicindo, Fernando. De todas maneras, creo que eso, que no estaba bien ni la gente que salió del banquillo, exceptuando a lo mejor si queréis Borja, ni la gente que estaba en el campo. Yo creo que fue una mala tarde global, salvando a Aspas, evidentemente, que fue también el que estuvo más cerca de marcar y el que llegó físicamente al final. Yo pensaba que lo iban a cambiar y realmente fue un partido muy completo de Yago, pero claro, no le acompañaron el resto de jugadores, ¿no? Entonces, bueno, no voy a juzgar tanto los cambios uno a uno, sino como que Claudio se vio contra las cuerdas y dijo, bueno, evidentemente esto hay que moverlo, lo que tengo es lo que tengo aquí en el banquillo, lo muevo al máximo y a ver qué pasa. Y bueno, pues... Quizás neste partido tivemos toda a sensación de que así como noutras veces ti ves que Claudio lee moi ben os partidos, fai os cambios cun pouquiño máis de tempo e sabendo o que quere facer, esta vez era moi tarde e coa idea de saco esta xente a ver que fan, porque eu non sei que, sabes? Que a mí, Jorge, extrañoume moitísimo que, por exemplo, Carreira ou Rueda, que tiveron moita bola en pretempada, xogasen 0 minutos, a verdade, outro día. E o de Borja mesmo, Martín, eu penso que se non é por problemas físicos, non entendo como non saiu de cara nun partido contra un equipo como... Porque non adestrou, Antón, non adestrou cos compañeiros e non lle quixo facer un feo, supoño, a Jutglà. Pero neste tipo de partidos penso que Borja supera a Jutglà en creación de espacios e moitas cousas dese estilo. Antes, ¿no? Borja de partida é un típico partido para que este dende o principio, ¿no? E que dea caña e esforzo físico nos primeiros 30-25 minutos. Yo también creo que no estando vais a efectivos. Y no son delanteros iguales, son dos tipos de delanteros distintos. Totalmente. O sea, Borja no se puede comparar a Jutglà, entonces evidentemente coincido con Antonio en que no se le quiso hacer un feo a Jutglà, lleva trabajando mucho en la pretemporada, evidentemente eso es normal, pero de hecho hasta los podría haber jugando juntos en algún partido, quiero decir que son diferentes. Jutglà a mí me parece un jugador físicamente con mucha carga física, que despliega mucho su esfuerzo físico, presiona mucho, le falta por ver el gol que tiene, pero me parece un jugador que siendo como es, que tampoco es no ocupa demasiado campo físicamente, sí que con la velocidad y con la intensidad que pone, sí que puede ayudar ahí, pues no solo marcando, sino recuperando balones y bueno, un poco descargando al resto del equipo. Pero bueno, son diferentes. Quizás estivo un pouquiño voluntarioso, eu penso que si ten un par de detalles, ¿no? De unha certa intención, sobre todo ao principio, ¿no? do partido,
pero bueno, tampouco sin chegar a facer aí maravillas, ¿no? Porque Yo creo que penso es la palabra esa, ¿eh? Voluntarioso. Yo creo que define muy bien a Jude Glass, ese adjetivo, sí. E que baixemos un pouco os fumes con Jones Al-Belawi, Ya. Jones Al-Belawi necesita campo, espacio, espazo, sí. pero non se vai de ninguén o un contra un. Custalle moitísimo. Outro día foi a impotencia absoluta. Pero Digo que baixemos os fumes claro, porque un pouco. ese é o Nada problema. máis. Non só no caso del Abdelawi, senón no caso de moitos destes xogadores novos que semella que xogan un par de partidos de pretempada, que fan un bo traballo e tal igual, pero son partidos nos que non se están a xogar nada, nos que as defensas non meten o pé, etcétera, etcétera. Cando chegan partidos de realmente competición, pois estes xogadores que son xoves, pois teñen que ir desenvolvéndose. Non se pode agardar que estes xogadores vayan ser maravillosos e que xa temos o posto cuberto. Eso, exacto, pero non esquezas, Antón, que enseguida Garcés sacou peito dicindo prácticamente que xa tiñamos extremo dereito. Sí, por iso digo que deixou de pensar en Juan Cruz, de pensar en buscar outra historia, porque parecía que xa o tiñamos na casa. E non temos na casa. Está moi verde, hai que darlle tempo, hai que ir pouco a pouco. Es que son dos de pouco a pouco. A min cando un xogador un fenómeno, que non, un fenómeno non. Vimos pouco a pouco. E que fixo 4 xogadas, pero o fútbol é outra historia. O fútbol non son 4 xogadas. O fútbol é outra historia, necesita un proceso. É que ademais, falando de perfil, Antonio, eu non entendo que Jones é un tipo de xogador para xogar máis con resultado a favor que en contra. Cando xa o rival está intentando empatarte a partida, está máis roto en defensa, contra un Getafe en superioridade ben rocoso, cunha boa presión, non vexo que teña tanto campo adiante. Para min foi un fallo. Non. Eu, a verdade é que esperaba no lateral dereito de saída a Carreira. No, a Carreira podía ser, pero non, a que me gusta moitísimo, é un xogador que Javi Rueda. Javi Rueda, a miña cabeciña xa non funciona ben, son 73 anos, acaban comigo. Bueno, pois Javi Rueda a mí me encanta. E creo que se perdeu moitísimo por ese lateral dereito, é dicir, creo que foi un erro brutal o que fixo, poñer a Mingueza no lateral dereito. Mingueza é un xogador que necesita un pouco máis de campo para arriba. A min me encanta Mingueza, quero dicir, a súa calidade técnica, pero non un defensor. Ya él mismo lo dijo, Mingueza, cuando le preguntas dónde te gusta jugar, dice la media punta, sin ningún tipo de... Es que es verdad. Sí. Claro. Que é o seu posto. Él sufre moitísimo en defensa. Bueno, a min un xogador que sí me gusta, pero que tamén con todos hai que andar con moito cuidado, xa te digo, é Javi Rueda, porque os veño seguindo dende hai moito tempo no Fortuna, no Celta B, antes. E é un xogador que sempre me gustou. Creo que ten futuro, pero sempre estamos así, xogadores de futuro, pero xogadores de presente. Claro, o problema é xogadores de presente que? Claro. Ese é o problema, que xogadores de presente, en fin. Jorge, efectivamente. Con Rueda é que William fue terrible. William foi terrible. Yo que puñe un 0 para o Celta e gol de William. Dios mío, acertei. Non acertaste, iso é certo. Martín e despois Jorge. Alguén comentaba, falando de William primeiro, despois volto ao que ia dicir, o tema de que é moi inocente. A veces se dice que William non ten moita personalidade e tal. Eu, ao contrario, vexo como que ás veces enfurruñase el só ou non se levanta porque está moi cabreado cando lle roban a pelota ou saelle mal algunha xogada. Sí que me frustrou outro día porque notei iso, que non tiña suficiente tensión competitiva no partido. E despois o de Rueda é que a min extrañoume porque o maior déficit do equipo agora mesmo vexo no apartado físico, e que Rueda iba como unha avioneta na pretempada. Quizás con Ilais o que mellor rematou no apartado físico. Extrañoume moitísimo os 0 minutos. Na miña opinión tamén... Estou de acordo, Martín. Jorge? Sí, estou de acordo, sobre todo co de Rueda, ¿no? Para ver como estaba o partido que falabades antes de Abdelawi, e que Abdelawi precisa duns espazos para moverse coa velocidade que outro día eran inexistentes. Entón, era ter prácticamente unha posición freada todo o tempo, non? Porque non era quen de
Pero decía Antonio. fíjate que aún con espacios, Jorge, aún con espacios, porque en algún momento Abdelawi sí que tiene espacios y tiempo, aún así no se le ocurrió nada interesante. Aún con tiempo y espacios no estaba inspirado, o sea, no estaba apagado, o sea, no se le veía, de lo que se vio en pretemporada no se vio ni la mitad. O sea, que todavía es peor eso. Sí, pero tamén falabas bueno, a gran pretemporada que fixo Ilais e realmente estivo desaparecido todo o partido. O sea, apenas apareceu, non creou, non fixo nada ofensivamente e foi un partido realmente de voltar ao Ilais, ¿no? Sempre falamos de que ten que explotar, nos dos últimos amigables aí estivo, pero o primeiro partido de Liga estivo tamén desaparecido, non? E tamén concordo co que decides de Willy. Eu penso que segue a ser un xogador que funciona moito mellor se sae durante o partido que non de titular, porque ten todavía unha non é que sexa falta de experiencia, pero é unha blandura, non? Na forma de encarar certo xogo que non é un xogador perfecto, non? Para sair de cara en partidos como este, non? O mellor eso, tiña funcionado moito mellor, pois, saindo na segunda parte, no minuto 60, unha cousa así, para dar outra cousa, non? Pero tivo moitos problemas, non? De inicio. Hoxe por hoxe, William Swedberg non pode ser titular de cara, sinceramente. Sí. Non pode ser titular de cara porque lle falta eso. Eu creo que lle falta incluso confianza en sí mesmo, non? Porque eu vexo moi brando, como di Jorge, pero ademais é que intenta facer cousas, non lle saen, e non confía en sí mesmo. Hai un momento en que se ven abaixo e logo perde un pouco a cabeza e despois cae polo chan. Sí, no, físicamente le ganaron muchos duelos y claro, eso le desmotiva. Y es que eso que... William. Bueno, a quen lle pagan é a Claudio. Claro. E ti tes un verde máis de árbitro que... Bueno, pois eu si teño que poñer alguén por Williot, espero que sexa Brian Zaragoza, porque xoga pola esquerda e ese é o xogador. E aunque Brian Zaragoza estaba moi falto de forma e físicamente mal, bueno, xa se lle ven cousas, xa se lle ven. Sí, lo que pasa que está moi lonxe, claro. A Brian Zaragoza le va más rápido la mente que el físico, porque hay una jugada que él quiere escaparse y se le va el balón por el línea de fondo y como que no calcula la distancia, o sea, está porque mal está todavía. prácticamente fora de punta ainda. Que agardades de Brian Zaragoza, porque é un xogador que podemos dicir que este verán foi un dos xogadores, senón o xogador cuxa fichaxe creou o máis grande hype, como se di agora, non? Ven Brian Zaragoza, hype, Zaragoza en X, Zaragoza en Celta Media. Que agardades deste xogador, personalmente? A ver, eu creo que ven co cartel, non? De extremo habilidoso, regateador, veloz, quizáis non tan testarudo como Alfon no estilo de intentar a xogada 10 veces rillando, pero sí que é moi inteligente na combinación, con boa visión, xa se viu no amigable no último partido, como dixéchedes, xa ten detalles. Eu non espero neste primeiro ano, se chegamos a mercalo, pois grandes cifras, pero sí que vai axudar moito ao coral do equipo, sinceramente, nesa banda. Vai percutir ben, vai ter profundidade, ten ese puntiño físico que lle falta, porque creo que estivo adestrando individualmente, vai nos vir moi ben, porque ese perfil non o tiñamos coa saída de Alfon. Non son exactamente un xogador, pero... Ademais non temos xogadores que no un contra un se poidan ir. Temos xogadores por velocidade, pero non por habilidade de irse en el un contra un, é moi importante. Xusto, sí. Sí, no, que quizá ese o partido, ¿no? Por eso de que antes mencionabades que Claudio quiso premiar, ¿no? A xente que estivo traballando en pretemporada, estivo adestrando. O mellor se o partido contra o Xetafe, en vez de ser a primeira xornada, e o mellor na quinta ou na sexta, eu penso que Borja e Brian tiveran saído de cara. De que era, digamos, unha organización bastante máis clara para afrontar a un xogo como o de Xetafe que o que foi o outro día, ¿no? Penso que aínda con carencias físicas, tivera sido moito mellor ter esos dous de cara, non? Sobre todo despois do primeiro tempo que fixo Williot, non? Totalmente. Entón, claro, eso penso que o mellor o resultado pues tivera sido udo.
pegou mucho que fose o primeiro partido, e penso que tamén aí o 11 de cara tivo moito diso, no? de dar un pouco de continuidade a xente que estivo adestrando e o mellor non aos que ocuparían as mellores posicións para un partido como o de Xetafe. Hombre, yo espero que Brian Zaragoza, pues bueno, sea el jugador que vimos, por ejemplo, el año pasado con Osasuna, que sea un poco más regular de lo que fue, que le respete las lesiones y que evidentemente pues rompa un partido que a lo mejor lo tienes pues atascado, ¿no? Pero el otro día realmente el contexto en el que sale es un contexto muy complicado y si a eso sumas que todavía no está a punto, pues al final, pues mira, aún así, como digo, tengo que volver a ver esa jugada, no sé si fue eso lo que decís, que quiso tirar y salió un pase. Pero al final, si Yago Aspas por 1 milímetro más llega a ese balón, al final vemos a Brian de otra manera, a lo mejor. O sea que, bueno, hay que tener paciencia, es un proceso. O sea, por suposto que sí. Pero repito que tirou a gol, Sí, puede ser, Sí, seguro, porque además lo vin claramente. Si non chega a ser por iso, eu creo que chegaría o balón perfecto para que Aspas marcase. Por certo que foi o primeiro partido oficial do gardameta Radu. Algo que comentar sobre Radu neste partido ou o partido en xeral foi tan negativo pro Celta que sería injusto mesmo falar de Radu neste encontro? A mí non me... Tivo pouco traballo. Vou rapidísimo. Eu creo... Ai, perdón, Jorge, queres ir ti? Bueno, ia dicir brevemente que, bueno, de momento non me está convencendo porque ni se fixo grande na área. É verdade que non tivo cantadas pasmosas, foi máis culpa do resto do equipo, pero non o vi pois comandando a defensa tanto, cun carácter así moi forte. Iso pode arreglarse co tempo, pero sí que creo que necesitamos ese tipo de porteiro con certa xerarquía. Jorge? Sí, no, estou de acordo. Non se lle viu moito porque tampouco o partido estaba para elo. Penso que nas xogadas dos goles pois foron, non sei, estaba moi vencido, era moi complexo que fixera outra cousa máis do que fixo. Tivo unha parada aí cara ao final. Pero era para yo, era para Libi esa. Bueno, sí. Que non unha parada de estar, digamos, colocado no sitio onde estaba. Pero non temos, digamos, un partido, para ser o primeiro partido, non houbo elementos importantes como para saber todavía que pode dar de sí. Pero sí que é verdade o que di Martín, ¿no? Que non se lle ve esa capacidade de facerse grande na área e de un pouco dominar, ¿no? Que penso que os porteros de agora teñen que ter. E penso que aínda andamos, ¿no? Que eso non vai ser unha cosa boa para que o Celta se centre, ¿no? Que estemos todavía a seguir pensando en que é algo que hai que reforzar, estar buscando porteiros que o mellor voltan a salir outra vez nomes dos que xa se falaban hai 2 meses. Eso non é unha cousa boa para centrarse, ¿no? Nin el no equipo, ni para que o resto do equipo teña esa seguridade, ¿no? Que debe de ter todo o equipo coa porta, ¿no? Eso non é Radu non tivo traballo, pero fixo dúas veces a estatua en senllos tiros que se van por dentro non os cheiran. De feito, houve un de Uche que saiu por riba, pero se un pouco ver iso. Houve 2 que non me gustaron. Él non tuvo culpa nada en la derrota, pero incluso en los goles vino moi vencido. Hai veces en que un porteiro cando falles a defensa véselle como moito máis. Eu vino moi vencido, non teño nada que dicirlle nos goles, pero a súa actitude non me gustou. E, por suposto, non creo que sea ese portero que nos vendeu Marco Garcés de salir aos balones aéreos e tal e cual, porque sinceramente creo que non é o seu estilo. E entón, bueno, pois creo que con todos os respetos do mundo, creo que de momento, oxalá me equivoque, oxalá cando vexamos con maior, pero eu por las sensacións que teño non o vexo dono da portería como si veía Guaita, por exemplo. Guaita podía fallar ou non fallar, tirarse ou non tirarse, pero Guaita mandaba, Guaita decía, Guaita estaba aí sempre. Xa sei que a Jorge moito non lle gusta, pero Guaita para min fixo unha temporada magnífica e outra máis frouxa polas circunstancias, pero velo na portería nese sentido mandaba. E os defensas facíanlle caso. Este home de momento está ali metido, non o sei. A verdade é que a sensación de que estamos a xogar co segundo porteiro non é boa. Mentras seguimos a falar de que parece que precisamos outro que sexa con un pouco máis de garantías,
esa sensación de estou sendo o segundo porteiro é un pouco complexa para todo, ¿no? Para o equipo mesmo. Pero é así, é realidade. Eu tamén penso que non é a gran figura que se nos quixo vender, ¿no? Yo en general coincido. Eché de menos alguna salida de Radu. Hay alguna jugada, creo que es en la segunda parte ya, en la que lo veo muy metido debajo del larguero, cuando puede realmente dar un paso adelante y hacerse con ese balón. Pero a eso me refería eu. Claro, el balón lo despeja la defensa cuando lo podía tener en la mano tranquilamente. Entonces esa es la diferencia. É que un gran porteiro non é só o que resolve pois situacións complicadas, é o que fai que non existan esas situacións para comezar. Sí, contribúe para iso. O iso. porteiro moitas veces nin é consciente do que está facendo ben porque non se nera esas ocasións ao rival, porque se fai grande, tapa ocos, sae por arriba ou anticípase. Pero dicho esto, ya digo, Radu no fue protagonista ni para bien ni para mal, como para ponerle una nota. O sea, no soy capaz de ponerle una nota porque apenas se le dio. Son sensacións que un sente, non? De feito, eu estive a limpar a casa prácticamente todo a fin de semana e tiña todos os partidos prácticamente da Liga, bueno, algún da Liga Inglesa tamén, pero bueno, na televisión de fondo. E pensei en Fernando porque Matías Dituro fixo un moi bo partido co Elche e fixo algunhas paradas interesantísimas. Pero no soy el único que lo quiere, a Dituro. No, pero pensei en Fer porque Fer sempre fala de que lo quiere, claro. Eu sempre dixen que foi unha das barbaridades do século, moi Mourinho, lógico, que vas perder dos Mourinho? Non se pode pedir nada, la verdade. Pero deixar marchar este xogador foi unha auténtica barbaridade. Non é que fose un fenómeno, e é verdade que na segunda parte da tempada baixou e tal, pero era un xogador, un porteiro que estou convencido que iba a resolvernos moitísimo máis que todos os demais xuntos que, bueno, é dicir, que é unha pena, Non sabía eu o partido, sempre miro se iba a ver si sempre vou a alineacións do Elche para saber se xoga Dituro, e aí está sempre Dituro. E iso é maravilloso. Manuela González resúmeo dicindo sair a competir coa portería que temos o 19 de agosto a min parece un suicidio. Totalmente. Eu creo que temos a peor portería de primeira división, ou das peores, non digo a primeira, pero das peores de primeira división. En todos os equipos hai un porteiro máis ou menos decente. Sí, antes hablábamos además de la capacidad de la plantilla, de la cantidad de jugadores en esta plantilla para afrontar 3 competiciones, que coincidimos todos en que falta plantilla. Pues donde falta realmente para competir en 3 competiciones es en la portería, o sea, claramente. O sea, yo creo que hay uno claro, eso está claro, aí seguro, e logo algún máis, pero aí claro. E o malo é que este foi un mercado, fíxate, este foi un mercado con porteiros que estaban no escaparate baratos. Sí. Asequibles, sí. Podemos nomear moitos. De feito, e a Celta non son momentos, foi traer a un tío que xogou no Inter, que non xogou máis porque meteu a tal, despois xogou no Venecia, non sei que, pero por favor, pero tan difícil é buscar un porteiro que necesitamos dende hai bastante tempo, un porteiro que dé a seguridade de verdade. Pero onde están os olleadores, joder? Onde están esos que cobran a conta do equipo e non son capaces de decir, aquí hai este portero, imos a por este porteiro, é que é necesario, é que de verdade, é que non entendo como se pode ser tan burro e traer así a que salga un tío porque como ven de saldo, porque non ten, a ver, por favor, é que de verdade é unha falta de respeto absoluto a todo o mundo. É que a min o gracioso pareceme que sae Marco Garcés en rolda de prensa e que define moi ben as carencias. Claro, pois é o que decía antes, Martín. E despois anuncias a Radu que non é para nada, polo que escoiteu eu, vamos, de xente que mirou Serie A e tal, non é para nada o tipo de porteiro que nos vendía Marco Garcés. É o que estaba dicindo eu. Falando con esa él, descripción, con Claudio. Esa descripción das carencias da portería, pois tivera sería moito máis sensata se gastas pois 6 millóns e traes a un porteiro desas que había nombres en riba da mesa que a todos estaban con esa característica, xente con experiencia na Premier, con experiencia en equipos importantes, con experiencia pues, de garantía. Pero é que un portero de experiencia, para iso, hai que gastar 5 ou 6 millóns. Entón, claro, se non queres gastar cartos e prefires traer o que tes porque é barato e porque non sabe moi ben, logo, claro, tes que adornalo
¿no? Con ese lazo, esa cinta, dicindo que é que un portero tal, pero non é verdade, quero dicir, eso, a carencia segue estando aí, penso que é consciente, quero dicir, non se quere invertir o que hai que invertir na portería, e mentras non corrixamos isto, teremos porteros de segunda categoría. Yo espero que haya novedades de aquí a final del mercado en la portería, ¿eh? Si no, preocupante, ¿eh? Si no, preocupante. La situación que ademais, Creo que nunca Dimitrescu creo que xa o ficharon. eu nunca comprendo esta idea de que non queremos gastar na portería, pero Pues é increíble iso. é un posto importantísimo nun equipo de fútbol e ademais nunha tempada como esta, insisto, na que o Celta xoga 3 competicións, non hai excusa posible. Pero de non ir a reforzar a portería. Isto é o mal do fútbol. O mal do fútbol. Se quere mellorar a dinámica do fútbol, cargamos os porteiros. Non poden coller o balón, teñen que darlle o tal, teñen que soltar o balón, non lle pode ceder, tal. E despois, vos recordades algún balón de ouro porteiros, e mira que hubo vos porteiros, mira que hubo vos porteiros. Quedou sétimo, cando merecía. Supoño que son os porteiros son o último da liga. Son como as monxas. Supoño que a Araña Negra, dende a época da Araña Negra non habería outro, O tema é que tampouco... Desde a época de Yacín eu creo que non habería outro. Por eso digo, desde Yacín, fíjate de ti non naceras ti, ni nacera... No. Los que estamos aquí creo que só nacerá un par. É que moi lastimoso. Sí. Temos aí un bico en directo para... Claro, outro bar, sí. Hola, Susi. O bar desta semana, despois do partido do Pois iso forma parte un pouco de todo. Antonio non deixa claro o horario na casa que hai fútbol. No. Desprezas ese posto por parte de algunha para mellorar o fútbol, pero sobre todo hai clubes que non. E fichan porteiros interesantes. E mira agora, o Celta con estos porteiros que temos, entre os 3 non fan un. Además, dos nomes, se Dimitrievski marchou, dicías que marchou, e que Grave tamén... No, Dimitrievski estaba solto, non sei se o fichou alguén, non sei por que me pareceu a min. Ao final... Maximiano tamén por aí, estaba aquel portero do Mallorca, non Leo, sino outro. Pero venderon por 4 millóns, creo, ao Lyon, ao Olympique. Claro. Di Manuela González que Dimitrievski segue no Valencia e o que saiu foi Grave ao Lyon. Pois... Tamén era un porteiro, subiu a nivel. Pois Grave... Ao final, o tema é, vamos votar a Villar? Non. 2 meses despois cambias a política e decides que vas votar a Iván e a Vidal. É que non se pode cambiar. Iván Ferreiro, mentras se Iván... A mi primo non lo toques. Non o votas. Será como aquela canción dos anos. Pero é certo. Pero claro, se non se aposta por un porteiro, evidentemente imos ter, eu penso, unha temporada complicada coas 3 competicións. Iso, para min está clarísimo. Pero mira, Antón, con unha sola competición xa tiñamos complicado os porteiros que temos. Imagínate 3. Sí, porque Radu alguna vez va a fallar, por sanción o por lo que sea, o lesión va a fallar. Entonces, a ver. É que está igual ben ter 2 porteros competentes, ainda que só xogues Liga e Copa para que haxa competencia. Porque Iván, o pobre, ten o cartel de suplente. Sí, y eso relaja a Radu, o sea, indirectamente, lo relaja. O sea que... Non son porteros de categoría para xogar en Europa ou para perseguir postos altos na táboa, sinceramente, non lo sei. Hombre, yo a Radu non lo voy a juzgar aún. Yo le voy a dar no, bueno, es un decir, pero non creo que me sorprenda tanto como para decir que de verdad sobre o papel, ¿no? Eu penso que todos pensábamos que tiñamos que ter unha aposta forte por la porteiría. Era unha cousa que todos pensábamos. E, de feito, falamos que era unha das pedras de toque para xolgar se facían as cousas ben ou non, non? E penso que iso decepcionounos a todos bastante. Esperábamos un pouco máis desa posición. E todo o que veñen agora van ser xa arranxos. Cos arranxos non vas moi longe. Soa todo Canteirán que pasou polo Celta. Só hai Iker Losada, só a Denis, só a Brais, que non son e hasta só a Fran Vieites.
efectivamente, para pechar o capítulo deste partido e ir o vindeiro, pregunta Rubén Lomba, só a Denis Suárez, que vos parece esa posible volta de Denis Suárez ao Celta de Vigo? A mí o que me preocupa o historial de lesións que ten. Claro. A idade creo que vai para 32, tamén debería ter uns anos por diante, pero é máis historial de lesións. Pensamos naquel Denis, pero claro, é que este Denis de agora, que ten unha forma un pouco, non sei, non xogou moito, home, sería interesante, pero tampouco son estas ideas, ¿no?, que sempre se soltan de tal, pero pensades que é unha solución, un engadido interesante para o que ten. É que estamos facendo parches, son todo parches. Parece que non hai unha planificación, que está todo. Pero canto tempo levamos sabendo que non hai planificación seria neste club? Fernando, dinos que estábamos sentados en Samil ali e falábamos de planificación e se pasaron cantos anos de todo iso. Claro, non me acuerdo. Tenemos que volver. Unha garda que unha tempada da volta a Europa. Hombre, claro, unha garda que faga un esforzo meirande, non? Efectivamente. A mí é que me parece ben que aquí soltar pastiña non gusta, que veñan xogadores libres de, bueno, pues moi ben. A mí pareceme ben que lle fagan caso a Claudio, pero tampouco pode xogar a ser o único director de. Es que a mellor non lle dan outra opción, Martín. A mellor non lle dan outra opción, entón el pido que pode. Así pouco que facer, pero algo máis ten que haber por aí. Algo máis ten que haber. Que logo, despois pode sair ben, pero está claro que son operacións de final de mercado, de a ver que sae por aí. E o de Iker un pouco vai nesa liña tamén. Bueno, Rubén Lomba engade aquí que saen Chervi, Eidú, Villar, veñen un porteiro e outro xogador. Bueno, estou bastante de acordo con Rubén Lomba moitas cousas. Rubén, moi ben, estou moi contento de certos comentarios, pero si esto fose así, doctor honoris causa no Bar Celeste, porque, vamos, sería el colmo. Sería el colmo. Eu sinto moito por Pepiño, por Pepiño sí que o sinto moito, porque eu lle tiña moito garimo a Pepiño, pero qué pena. Yo lo comenté el otro día, o sea, de los descartes que hace el Celta, Eidú me parece que es el que más me duele con diferencia, o sea. Hombre, y a mí también. Sí. A mí pero también. Creo que aparte de la lesión de Eidú, que fue grave, creo que aparte de eso, a Claudio no le entró por el ojo en ningún momento Eidú. O sea, no creo que sea ese tipo de central, las características de Eidú no le gustan a Claudio, por lo que sea. O sea, ese tipo de central no le gusta. A mí me parece de lo mejor que hemos tenido en los últimos años, pero a él no le gusta. Entonces, cuando estaba o seu 100%, sin duda ninguna, claro. Pero aún estando por debajo, yo me lo quedaría, pero es que no le están dando ninguna opción. A mí tamén me dá pena Eidú, porque notase que psicolóxicamente tamén segue arrastrando a lesión. Pareceume que lle daba medo sprintar a toda velocidade, coa explosividade que solía ter, a hora de saltar tamén, e o que diste, Fer, que pareceme que ainda estando ao 100%, ese tipo de central moi marcador, moi intenso, que non lle entra tanto. Pois que lle entre, porque necesitamos xogadores así, centrais así, expeditivos, que vayan ben para arriba, que corran. Rápidos, sí. Rápidos, claro, que corran, pues decía yo, rápidos. En jugadas como las que nos meten el otro día, con Josef Eidú, ojo, a ver qué habría pasado. Todas temos debilidades, buscarnos moito. Eso non pasaba con Pepiño, eso seguro. Bueno, tampouco pasaría se Marcos Alonso tivese feito esa falta, pero bueno, rematamos o capítulo deste partido, agardando que Rubén Lomba teña razón na súa predicción, que saian Chervi e Eidú, desgraciadamente así será, Villar e veñan un porteiro e outro futbolista. E, bueno, o vindeiro partido, xa sabedes que o sábado vindeiro desta mesma semana xógase ás 5 da tarde e o rival será o Mallorca, que, bueno, pois perdeu fronte ao Barcelona, pero para min ese resultado evidentemente enganoso, porque, bueno, pois polos sucesos dese partido, por certas decisións arbitrais, etc., penso que o Mallorca está agora de último na clasificación despois desta primeira xornada,
non vai ser un rival nada doado, ademais, fora da casa. Primeira cita fora da casa deste Celta europeo de Claudio Giraldez. Bueno, típica pregunta, como vedes ese partido? Por suposto, pregunto volo a vos e tamén a todos no chat, se queren aportar algunha idea, pois que o faga. Nadie habla. Pues voy yo, venga. A ver, evidentemente las bajas que tiene el Mallorca, que son dos, Muriqui y el otro expulsado, evidentemente favorecen al Celta. Acabo de leer por ahí que el Mallorca es como un poco parecido al Getafe, pero con más calidad. Pues entonces todavía las orejas más de punta tenemos que tener, ¿no?, en este partido. Fuera de casa, yo el otro día viendo el partido dije hay que mejorar fuera de casa, porque si en casa vamos a pasarlo mal, pues lo del año pasado fuera de casa no puede repetirse, porque si no, entonces sí que vamos a pelear de verdad por la permanencia hasta el final. Evidentemente es una primera, entre comillas, prueba de fuego por lo que pasó en la primera jornada y porque es fuera de casa. Vamos a ver si las dinámicas cambian fuera de Balaídos y poco más. Realmente no puedo hacer una previa muy extensa porque estamos todos empezando. El Mallorca también tendrá sus problemas de inscripciones y bueno, lo bueno de esto, que tiene dos bajas importantes, sobre todo la de Muriqui. Yo creo que es una baja importante y que bueno, que entiendo que el Celta va a salir de otra manera a este partido y a lo mejor con otro 11. Bueno, con otro 11 seguro. Seguro, ¿eh? Sí, diría sí. que sí, Fernando. Sí, sí. Sí, a ver se creo que rompemos o meigallo, ¿no? O ano pasado de 20 ou 21 anos sen gañar en Son Moix. A ver se continúa a cheira, pero a ver, o que dicides, equipo físico moi potente tamén, incluso sen Muriqui, creo que teñen un centrocampista expulsado tamén. Vai ser moi difícil, quizáis é o contrario que a temporada pasada e comezamos a gañar todos os partidos lonxe de Balaídos e Balaídos está maldito agora, pero o que está claro que necesitamos ese punto físico que nos faltou este fin de semana, porque sen él non podemos competir un partido de primeira, ou temos un par de ocasións e se enchufamos ou 90 minutos van ser moi longos. Nese apartado espero moito cambio no 11, a verdade. Bueno, eu como sempre son absolutamente pesimista para este partido. Pesimista porque é un equipo que é difícil. Aínda que teña esas dúas baixas, que é certo, a verdade é que son morlanes. É certo que son equipos que se lle dan mal ao Celta. Empezamos, o resultado do outro día é moito máis importante do que a xente pensa. Porque foron 3 puntos que se nos foron dunha maneira así increíble. Imos a Mallorca están moi queimados co árbitro, con todo o que pasou outro día, en fin, toda esa... Estou de acordo con Fernando, que é un equipo tipo Xetafe, pero que ten máis calidade, non é tan teatrero, decir, non ten actores tan grandes, ni moito menos. Máis de Serie B en actores. E sobre todo, eu non sei o Celta, que Celta me vou a topar. Despois de ver o domingo, non sei que Celta me vou a topar o sábado. E vai ser fora. Como decía Martín, mellor fora nos dan a sorpresa e xogan de maravilla, tal e cual. Non sei, dame medo. Creo que non estamos, non sei se incluso psicolóxicamente o equipo non quedou un pouco tocado despois do outro día. Teño medo a ese partido, non me gusta nada. E fixadevos, se perdemos ese partido, nos metemos con 0 puntos en dúas xornadas e depois ven o Betis. Creo que o Betis, o que ven o Girona, non me acordo se ven o Betis. El Betis, ¿no? Entre semana. El Betis porque, exacto, el Betis entre semana. Sí. Entón, Betis que non está en moi boa situación tampouco. Eu comezo a tremer, sinceramente. Así que, bueno, espero que as cousas cambien, que fora de casa empecen a tomar, en fin, outros derroteiros e intentar dar unha boa imaxe, polo menos, e sacar algún punto, porque senón, empezo a tremer. O Mallorca ten ademais un xogador que é moi difícil meterlle goles ao Mallorca. Que é Darder, un xogador de grandísima calidade, Jorge. Sí, eu tamén penso, bueno, que estamos todos un pouco non pesimistas, pero tamén afectados por o resultado do outro día, non? Penso que o equipo chega de unha forma moi distinta a encarar o partido co Mallorca
tras esta derrota, non tanto pola derrota, senón por como sucedeu, ¿no? Con Claro, esa claro. de puntos que evidentemente ten moito que afectar psicolóxicamente contra un equipo que, bueno, pode ter plantexamentos moi semellantes ao Xetafe, pero que ten moita máis calidade. Entón, aí hai que xogar un partido, esperamos todos, un partido de fútbol de verdade, ¿no? Tamén vai ser, eu penso que máis pedra de toque que o anterior, porque hai que ver, moi poucas veces imos ter ao longo desta tempada tanto tempo de preparación entre un partido e outro, porque va a haber máis partidos, competicións e demais, e as carencias físicas, creo que outro día decían que se iban preparar 4 adestramentos ao longo destes días antes do partido do sábado, e claro, a presión está aí, quer dizer, teñen que verse os resultados da mellora xa, e hai que facer outro plantexamento xa. E temos o problema pois, de que o primeiro partido fora da casa, ante un rival pois, que outro día tamén tivo os seus problemas, e que vai estar pois, máis entregado coa súa afección para intentar pois, solventar o que pasou o outro día, non? Entón, realmente vai ser unha proba complicada, complexa. Penso que das máis complexas que imos ter neste primeiro mes, sobre todo por axustado do calendario. O outro día lle preguntaban na roda de prensa que se fixo a Williot, e lle preguntaban que esperas destes 4 primeiros partidos, e dixo aí con esa inocencia, ¿no?, que lle caracteriza, 4 victorias. Perfecto. Sí. É que non son 4 victorias e nos colocamos con 3 derrotas, a ver como xogamos o cuarto partido. Entón, claro, xa as dúbidas van ser maiores, e non digo que pase, pero que vai ser un partido o próximo sábado que é moi pedra de toque de moitas cousas, ¿no? E que hai que encaralo e preparalo como un dos partidos máis importantes quizáis da primeira volta. E aí vimos... Pero está o feito de que creo que na jornada 6 ou así comezamos Europa League, que é importante ter ese colchón de estar sobre o descenso, cando comeza a encadearse partidos, lesións, minutase... E aparte eu creo que vai ser tamén unha proba para ver a Radu. Creo que seguramente aí vai ter que demostrar xa, porque fora de casa supoño que van colgar balóns, que van tirar a gol, e aí podemos ver un pouco, de verdade, as súas características reais, non? Entón, bueno, tamén vai ter ese punto de interese. Pero eu estou de acordo que hai que puntuar, porque como empecemos perdendo os 2 primeiros partidos, logo ven o Betis, ainda que o Betis pode dársenos ben, ou si non, pero non se pode estar pensando que se nos poden dar ben. Como nos metamos en 0 puntos en 3 partidos, empezamos en unha dinámica que nos afunde totalmente. Entón, hai que levantar a cabeza o antes posible, porque creo que se pode facer, pero non vai ser doado. Claro, e para min é chave que se mova ben o balón, porque o balón o Celta non o moveu con ninguna rapidez, con cero claridade de ideas. Entón, penso que para este partido iso ten que cambiar, porque, de novo, non pode dar a sensación de que xogando 120 minutos o Celta non vai marcar un gol. Entón, iso é importante. E despois ten que funcionar tamén o mediocampo, que no partido fronte ao Getafe non funcionou en absoluto. Entón, bueno, non existía, exacto. Pois hai moito que mellorar, estamos ao comezo da tempada, evidentemente non podemos ser catastrofistas, pero sí que hai que ver eses sinais para mellorar dunha xornada a outra, que, como ademais dicides, as xornadas hanse suceder con bastante... Por certo, sabedes, Fernando, ti que eres un tipo informado. De vez en cuando, dime. ¿Sabes qué día xoga o Celta entre semana? Es el miércoles, ¿no? Por la noche, a las 9, ¿puede ser? A ver. Por la noche a las 9, sí. O mércoles da semana vindeira. Mércoles claro. Ás 9 da noite. Mércoles da semana vindeira, non? Sí. Mércoles ás 9 da noite. Eu podo ver a segunda metade despois da miña derradeira clase do día. Pero sí, é o mércoles 27 ás 9 da noite, hora local en Vigo. Bueno, penso que como o partido pois foi tan decepcionante, pois prácticamente esquecemos o MVP. Non houve votación dos xogadores do Celta Getafe, así que quería antes de facer a porra, pois darvos a oportunidade de dar puntos, se que queredes dar puntos, porque sí. pode quedar vacío. Eu quero dar puntos.
eu quero dar puntos, pero non vai chegar ningún o 5, Vou nomear a dous. Un 3 para Iago Aspas, por suposto, para min o mellor xogador do Celta, e un punto para Mingueza pola primeira parte que fixo. Fora deso, non puntúa ninguén porque os demais me defraudaron por completo. Antonio, bueno, porque Borja, porque Borja saiu moi tarde, Se non eu a Borja sí que lle daría, pero saiu moi tarde, tampouco lle deu moito tempo, ainda que cambiaron cousas, pero así. Pois Antonio de Mingueza Aspas, pero queda Baleiro o MVP. Eu vou darlle 3 puntos a Aspas e queda Baleiro o 1 e o 5. Pois eu vou facer exactamente o mesmo. Tiña pensado dar solamente 3 puntos a Aspas, porque, aínda que estou de acordo co punto de Mingueza, sobre todo por esos dous momentos, non? Tivo aí dúas pases filtrados moi bons que fixo, pero logo a min... Sí, non, é certo. Sí, desquicioume un pouquiño os corners. Tivo moitísimos corners. Sí, é certo, sí. Fixo uns corners tremebundos. Que non levantou o balón do chan, prácticamente. Por que o tirador el de corner? Porque mira que lo puso mal, Dios mío. Pero entón iso, me quedo cos 3 puntos de Aspas, que deu, como sempre, o máximo. Claro, xa non, evidentemente, ten a idade que ten. Noutros tempos, esos remates hubieran entrado, incluso un tiro que para o porteiro tiña todavía espacio un pouquiño máis aló da escuadra para mandar a bola, pero agora, claro, chega pois coa forza que ten, pero aínda así é un xogador diferencial extraordinario, o único que outro día no campo deixou todo. Sí. Hasta sentido común, deixou sentido común. Porque non foi dos que peor estivo peor Marcos Alonso, estivo peor Joel Lagos, sí, el foi o que puso máis sentidiño. Manda carai. Con eso ten trayectoria de perder os nervios. Claro. Por eso digo. Cando falabades de Joel, que me lembraba do Iago de fai 10 anos ou menos incluso, un pouco por esa vena. Entón, quizáis poda ser o mestre de Joel e comeza a canalizar a súa ira de maneira máis constructiva. Pois precisa, de verdad, Martín, precisa, porque eu lle vexo demasiadas cousas que non me gustan, sendo un xogador dun potencial magnífico. Que está ben ter carácter, sobre todo cando é central. Claro, pero exacto, pero carácter é unha cousa, e el vai de rufián por aí, o sea, bueno, non de Gabriel Rufián. Non de Gabriel Rufián. Cuidado que sabes que a Gabriel Rufián eu admiro. No. Va con rufianesco totalmente. Claro, rufianesco no estilo de novela picaresca do Exactamente. Bueno. Martín. Sí, bueno, non me estendo moito mesmo, quedar 5 puntos cun partido tan sosiño, tamén o mesmo, 3 Aspas, sí, unha Óscar Mingueza. Borja tamén estivo ben, pero iso, que xogou 25 minutos. Claro. Porque houve moito tempo. Y nada, yo me repito con lo de Aspas, 3 puntos, con todo lo que habéis dicho. Es una pena que no fuese, digamos, un espejo para el resto de jugadores el otro día, para arrastrarlos a estar como él, tanto a nivel de atención como a nivel de físico. Entonces, bueno, pues evidentemente 3 puntos claramente, ¿no? Y a Mingueza no le doy nada por lo que estáis comentando. Es decir, es desesperante lo de este chico cuando saca córners. Es que parece que le da igual el córner. Entonces, claro, como si los regalaran los corners. Ya sé que el Celta va a balón parado, no es ningún ejemplo, pero es que le da igual. O sea, aunque haya hecho alguna acción después por su cuenta buena, el hecho de tener esa actitud en los corners a mí pues me saca todas las ganas de darle cualquier punto. Entonces a Mingueza no le doy nada, solamente dejo el 3 para Iago Aspas. Pues parece que Aspas todos estamos de acordo que o 3, todos estamos de acordo tamén que ninguén merece 5, penso que iso, bueno, para min é moi evidente, pero toda a audiencia que deixe pola parte de abaixo as súas valoracións, eu irei computando ao longo da semana ata o partido do sábado. E para rematar este programa que comeza xa un programa semanal, un programa despois de partido, comeza a 8ª tempada do Barceleste, se queredes, imos coa porra. Teño que recordar que nesta ocasión gáñase un punto por acertar a quiniela ou un X2, 2 puntos máis se ademais acertades o resultado e despois un punto máis por cada goleador do Celta que acertedes. Que teño que dicir?
que non houbo ninguén que conseguise ningún punto, nin dos colaboradores, nin da audiencia, porque todo o mundo pensou que o Celta ia gañar este partido ou empatalo, e finalmente o resultado Incluso tu padre. Incluso. No, Fer, eu non o tiña moi claro, o que pasa que Pero lo quixo dijiste. ser quixen positivo. ser positivo. Claro, sí, claro. sí. Quixo seguir a Van Gaal e non Quisiste non ser funcionou. algo que no eres. Y claro, eso es muy difícil. Antonio. Con este equipo non, moi pouco positivo. Para outras cousas, sí. Mira, Mallorca 2, Celta 0. 1. Mallorca 2, Celta 0, di Antonio. 1 en la quiniela, ¿no? Bueno, Eso, claro, iso xa eso queda xa queda, evidente. ya vai, Claro. 0 e un 1, claro, sí. E claro, non hai goleadores do Celta, por lo tanto, pois non quen lle vai meter un gol ao Mallorca? Que é máis difícil de meterlle un gol que a cualquier equipo que anda por aí. E na súa casa, na súa casa, ademais. Ten que estar o xogador no chan e o árbitro oxalá me seguir, equivoque. entón así sí que se Antón, libera un gol. Oxalá me equivoque. Antón, te voy a robar el 1-1. Ponme ahí un 1-1. Fernando di un 1 e quen marca pro Celta? Vamos a poner a Jutla. Jutla. Ostras, va a ser difícil que se meta un gol. Pode ser, pero Hay que imaginar. Ya. Antón, eu ia dicir o mesmo, pero con Borja, entón robocho tamén. Un 1, pero gol de Borja. Sí, que o Podes mirei repetir, non hai problema por repetir, pero eu non vou repetir, pero que diga Jorge primeiro. Eu penso que se deixan xogar, se xogamos os dous, en vez de un 1, eu penso que pode ser un partido moi adecuado para un 2-2. Tamén entre errores dun, errores de outro, contra dun, contra outro, penso que pode estar a cousa para un 2-2 e quedar en táboas. Tamén lo pensé yo, ese resultado, pero bueno. Sí, 2-2 pode ser, ¿no? O mellor, quero dicir, de ter gañado este partido, o mellor, pues 2-3 incluso, un 3, pero tal como son as cousas, 2-2, piernos de ambas as dúas partes, penso eu, e eso, 2-2 con goles de Borja e Brian Zaragoza. Penso que se vai estrenar. Borja e Brian Zaragoza, vemos aquí derrotas e empates, eu vou dicir 1-2 pro Celta, 1-2. Increíble. Terás febre, Antón, terás febre. Victoria do Celta. Pon o termómetro, rapaz. Non. Pon o termómetro. Tiven que voltar ao campus, pero bueno, aguantei no ben, aquí estou, penso que non hai febre, pero vou dicir que os goles do Celta serán de Aspas e de Borja Iglesias. Esas son as prediccións. Minuto 95 e 97. No 95, entón, unha remontada desas in extremis, pero total, non? Un 0, despois Aspas e Borja. Mira, Antón, eu quero saber, eu dixen 2-0 para o Mallorca, oxalá non acerte, pero sí. E na quiniela é un 1. Claro. Pero se o Mallorca gana un 0, teño un punto por ese 1 do Mallorca. Claro, por suposto. Sí, efectivamente. Entón, a cuestión vai en incrementos. Primeiro, a quiniela. Se dis que gaña o Mallorca e gañan que gañe 5-0, pois é un punto xa seguro. E despois, se aínda por riba gaña 2-0, pois 2 puntos máis serían 3. E despois, se hai goleadores do Celta, pois tamén poden... Bueno, e logo me tienes que dar por los goleadores, porque a non habelos quere decir acerto. Claro, é certo. Pero claro, non se pode ter todo. Non podes dicir que non marca e ademais conseguir puntos por goleadores. Eso xa sería unha mafia total. Acertos goleadores ou non? A ver, o programa... Non hai goleadores. O programa non o dirixe Tebas. Se o dirixixe Tebas podería ser, pero como non é, pois non imos dar puntos cando non hai goleadores. Bueno, que toda a audiencia deixe o resultado que pense... na parte dedicada aos comentarios, bueno, pues iremos facendo as clasificacións como a todas as semanas. Di Manuela González que acaba de sair a noticia de que finalmente parece que o Como vai a por un porteiro sueco, vía libre con Iñaki Peña, que leva soando moito tempo. Que opinión tedes deste porteiro rapidamente para rematar o programa? Bueno, yo lo que digo es que el Como no vende, solo compra el Como. Pregunto, porque... Creo que teñen uns donos árabes, comentoume alguén que mira a Serie A, que son xente, bueno, billonario, trillonario, que basicamente son o novo PSG ou City Group. Entón, basicamente, están comprando 40 xogadores e fan o que queren. Dubicas meteu 2 goles outro día. Ah, sí.
Sí. Joder. Na Copa, creo. Bueno, a min Iñaki Peña mirei no pouco, pero bueno, tamén pareceme moi estilo quizá aí Rubén Blanco ou Radu mesmo, porteiro máis de reflexos Gatuno que outra cousa. De feito, creo que mide bastante menos cara o propio Radu. Mireille un par de partidiños tan só, pero non é o perfil que tanto me chama. O propio Tenas ou Dimitrievski gustábanme máis. Sí, a mí Non tamén. sei, nin frío nin calor. Creo que é repetir un pouco o perfil. E voltar sobre o perfil que xa temos, e penso que non era que non é a idea do porteiro de garantías que temos na cabeza. Bueno, eu creo que cando xogou co Barcelona cumpriu, eso dá Sí. tranquilidade, e que cumplir o Barcelona coa presión que hai en Barcelona, pois a verdade que di bastante del, porque el cumpriu, non foi que logo sacaran porque era malo, non, sacaran porque estaba o Ter Stegen, que é moito Ter Stegen, ou era moito Ter Stegen, polo menos. Sí. Entón, nese sentido, me dá unha certa tranquilidade, aunque estou de acordo con vos, de que eu son dos porteiros que van por arriba. É que xa me estou cansando de tanto porteiro que para baixo, porque aí está Villar para ben, non queredes que Villar de baixo dos paus non para, pero o problema é que os porteiros é algo máis que parar, Claro. ou hacer 3 ou 4 paradas, é crear un ambiente ao seu redor que sexa positivo para o equipo. Esa é a cuestión. Eso para min os porteiros, que me fixo moito nos porteiros. Pero, ben, é dicir, nese sentido teño que decir que non é o perfil que se buscaba. O Marcos Garcés queda co Cubaire con todos os respetos, pero é un porteiro que polo menos xogou no Barcelona, xogou e cumpriu. Non se lle pode decir que non cumprira, porque eu me fixei nesa época e cumpriu. Polo demais estou de acordo totalmente con vos. Está contrastado en equipo importante. Bueno, isto de que se gusten os porteiros que saen por arriba non é simplemente unha cuestión persoal, é unha cousa moi importante neste fútbol moderno, no que cambiaron tantas cousas, pero que non cambia é que os balóns seguen a colgarse a área continuamente. Bum, bum, Claro. bum, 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 bum. E é certo que hai Un moito porteiro tráfico que por aí, xogue non? por arriba é importante. É certo que hai moito tráfico e ás veces é máis difícil, non? Pero bueno, eu vexo porteiros que collen balóns aéreos e no Celta hai moitísimo tempo que non ves un porteiro que colle un balón por arriba. Yo creo que desde Cañizares, ¿eh? No, eu creo que Pinto chegou a coller balóns por arriba. Pinto saía ben por arriba. Pinto iba moi ben por arriba, mellor que por abaixo, iba non Sí, mellor que por No, abaixo. por abaixo tamén o facía ben, non era un petar, pero que dice que por arriba iba moito ben. Pero Pinto sí que tiña esta idea de dominar a área, no que falas ti. Exactamente. Por eso digo, eu xa digo que dende Dutuel non vi un porteiro que collese eso, xa o dixemos a vez anterior e sigo mantendo. É que eu son moi de Iríbar, non? Entón eu son unha persoa que veo o fútbol antigo, porque claro, un xa ten a súa idade, non? Por certo, socio 594, para que me preguntabades el outro día. 594, bueno, moi ben. E claro, ver como collía aqueles balóns Iríbar no aire, aquello era unha maravilla. O como despexaba e mandaba o balón a 6 metros da área. Eso era un portero. Pero hai algo de recordo así. Xa sabes que un recorda as cousas non exactamente como correron, senón como un... Hombre, creo que Iríbar foi... Que hai deso? Un dos mellores porteiros da historia do fútbol español, sen dúbida ningún. Lo que pasa é que yo tocou unha época, primeiro, non xogaba nun equipo punteiro, en el sentido que non era Madrid, Barcelona, etcétera, e por outra banda, a selección española non xogamos para todos os partidos que xogan agora, porque senón sería, pero moitísimas máis veces internacional. Claro. Ahora es que hai partidos a esgalla de selección nacional que, vamos, que se consiguen. Antes non era así, nin había moito, nin España brillaba moito tampouco, entón, bueno. Claro, aí habería que facer unha porcentaxe dos partidos que había e canto xogou, para saber realmente... Pero bueno, ese para min foi o modelo e o único xogador que eu admirei de verdade, porque ademais era de esquerdas e ademais era un valiente, porque era de Ribatasuna. Claro. Pero eso sube no a posteriori. No, sí, eso veu despois. En aquel momento eu non sabía nada. Que xa non ten que ver coa cuestión de claro, pero que é un tipo que admiro porque é unha gran persoa, ademais, porque a xente que o coñece xa o di que é unha gran persoa. Pois con esa lembranza para o Chopo Iríbar, rematamos o programa. Nalgún intre, Antonio voltará coa súa teijeireta, pero non sí, hoxe.
posiblemente a próxima vez. Na vindeira ocasión está aí Irá que de facer. feitos televisivos ou de Gaza. E por que de Gaza? Pois porque, como non sei se sabedes, que o mellor xogador da historia de Palestina morreu nun ataque israelí. Bueno, Pois o sea, por aí dan os tiros, deixamos aí o anuncio da vindeira teijeireta, aunque creo que había alguén que pedía, Antonio, unha teijeireta sobre o fútbol español en Miami, sobre o partido famoso, tristemente famoso para en máis Miami. tempo, eso como ainda falta, non? Sí, Y es en diciembre, ¿no? Parece que sí, en decembro en Miami non Tempo haberá para iso. Bueno, pues rematamos con iso. Moitas grazas a todos e a todas por estar aí a outro lado da liña, comentando no chat, deixade comentarios sobre os resultados, sobre as puntuacións dos xogadores na parte adicada a comentarios, e voltaremos a vindeira semana. Agardamos que con boas novas despois do choque fronte ao Mallorca, que é o sábado ás 5 da tarde, hora local, por tanto, ás 10 da mañá aquí nos Estados Unidos. Martín, como sempre, moitas grazas por estar unha semana máis no Bar Celeste. Bueno, que che trate o mellor posible Madrid. Gracias. Dentro de pouco escapo xa en setembro palo, pero bueno, a ver se temos mellores novas no próximo partido. Estamos comentando unha vitoria, ou polo menos comezar a sumar xa en Liga. E nada, gracias como sempre por invitarme. Pois moitas grazas, Martín, e tamén Jorge, grazas por estar aí, ademais con esa fermosa camisola do Celta de Vigo, sempre un placer terte aí ao outro lado da liña. Igualmente, gracias a vos, esperamos comentar no próximo programa, pois eso, a lo menos unha mellora no show, unha mellora que nos dea unha certa ilusión, non? Que non todo é victorias, senón un empate cunha mellora na actitude, sobre todo, penso que nos vai vir moi ben. Sí, a ver se a imaxe é mellor, e se temos tamén algunha nova de algunha fichaxe que poda reforzar un pouco o equipo, que un pouco feble, bastante feble, deixou a súa imaxe en Balaídos. Antonio, vai preparando esa teijeireta e que non enfríen os rapantes. Non, pois nada, encantado de estar outra vez aquí, me encanta falar con Martín, escoitalo, porque é moi sensato, non é como a mí. Non como outros. Exacto. Punto medio. Un placer estar con Jorge sempre, por suposto, sempre, e contigo, Fer, ainda que non sabes nada de fútbol, pero vas aprendendo. E nada, moi contento de que esta oitava tempada comece do bar, porque nos lo pasamos moi ben, porque hai que levar a contraria un pouco, porque senón nos aburrimos, decimos todos o mesmo, e entón non hai Dios que aguante isto. Iso sí, despídome dicindo non ao xenocidio de Israel en Gaza e non a PP e Vox pola súa actitude en Torre Pacheco e cos inmigrantes. Comentario final de Antonio e Fernando, pois xa sabes que sempre é un placer terte aí outro lado, e tes tamén que lembrar onde se pode escoitar o Bar Celeste, ademais de aquí en YouTube en directo. Antes comentar que esa camiseta que tiene Jorge la llevé yo el otro día al partido, pero no dio suerte. Pero eu levei outra, Europa. Esa teño para Europa, vamos a ver se dá resultado. Levei un este co que estiven aquí outro día, tal e cual, e xa non a levo máis. Pois eu de las últimas que me... A de Miami, non? Mirei pola tele eu, con envexa, dende aquí, dende Madrid, moito camisolo así desta terceira equipación deste ano, non? Parece que tivo éxito. Eu outro día quedei abarallado da cantidade de xente con camisetas do Celta. Creo que é a vez que máis camisetas vin antes de comezar un partido, de verdade, hasta eu levaba, pero quero dicir que sí, que había moitísimas camisetas, e a min iso gústame, porque estaba farto sempre de ver as de Madrid e Barcelona, me daba moito noxo, e ver tanto celtismo aí, eso encántame. Esperemos que non sexa flor dun día, e para iso o club ten que estar á altura, e creo que é o que non está. Sí, yo no soy de comprar muchas camisetas oficiales los últimos años, pero de las últimas que me he comprado, esa que llevas tú, Jorge, es la que más
es de las que más me ha gustado. La verdad es que Decía, sí. Pero esa decía, non é a de ano pasado, esa. Sí, Sí, a es del segunda. año pasado. Sí. Na segunda ano pasado, é a que comprei eu tamén, porque eu os compro de segunda man, sempre, digo, Ajá. non de segunda Ajá. man, de rebaixas, porque 90 e tantos euros non pago por unha camiseta. no, hai que forrar para libros, ademais. Hai que... Efectivamente, é música, que interesa moito máis. No, pero dicía outro día, xa que dicía que dicides iso, dicía o Guardian, o periódico británico, outro día facía un decálogo do que non facer nun estadio de fútbol, e dicían unha cousa que non se debe facer nunca é ir a ver a un equipo dunha división inferior cunha camisola pois do Manchester United, do Manchester City, do Liverpool, etc. Se vas ver o Crew Alexandra, tes que levar unha camiseta do Crew Alexandra ou ir vestido de xeito normal. Pois o mesmo, cando vas a Balaídos, hai que levar unha camiseta do Real Club Celta de Vigo. A verdade é sí. que E había moi... Sí, o ambiente, tanto no estadio como alrededor do estadio, ao principio, era un ambiente extraordinario. Hacía moi bo tempo, pero había moitísima xente, un bo ambiente, mesmo había moitísima xente do Xetafe xantando nas proximidades, e había un ambiente de fútbol e de afición e de bo estar que realmente paga pena. Non unha mágoa que logo pues, non acompañase, pero eu penso que sí, que o ambiente vai ser ese e que a directiva tería que responder, ¿no? Tería que estar á altura da afección. Eso é o difícil. Desde luego, yo quedé... O único que non me gustaban as camisetas do Xetafe, como non me gustaron nunca, as camisetas da xente que levaba as camisetas do Xetafe, esa banderita de España e de... Sabía que quería comentar iso. Pero moitos anos, igual que o Atlético de Madrid. É increíble. Hai máis, non son os únicos. Hasta que punto chega a miseria humana dos que dirixen estos equipos. Por que unha bandeira española aí atrás cando xogas na Liga Española? É increíble. É que iso indica a sentenza que tiene... Hombre, claro, é vergonzoso. Pero unha cousa que sí me gustou foi poder ver, porque vi na televisión como marcaba o Xetafe un gol e había seareiros do Xetafe xunto na bancada a seareiros do Celta e estaban aí a celebrar o seu gol sen ningún problema. Non hubo ningún problema. É o que ten que ser, non? É o que ten que ser, claro. Non debería ser a excepción, nin debería sorprendernos o triste que se esa digno de mención. Debería ser sempre así. Contestando a tu pregunta, Antón, se nos puede seguir como siempre en YouTube, que eso te encargas tú más de esa zona, en Spotify, en Xbox y en Facebook. Evidente. Despois di por aí Manuela González, non esquezamos efectivamente os incendios, moitísima xente, moitísimos animais pasando moi, pero que moi mal en zonas de Galicia, que eu, ademais, efectivamente, pois sigo grazas a que pois a miña irmá Noa García está a copresentar o Quen anda aí na televisión de Galicia, entón estou máis metido na actualidade. Sí, pero a manipulación da televisión galega é auténticamente vergonzosa. Moi ben polos xareiros que outro día dixeron rueda de dimisión. A Xunta de Galicia é algo absolutamente increíble, pero non imos entrar neso, pero efectivamente, Manuela, tes razón, xente que morreu, xente que está pasando mal e animais que morreron, e unha máis, miles e miles de hectáreas que se están queimando. É terrible, isto é outro atropelo, outra barbaridade. O 6% da superficie de Ourense, recordo. Efectivamente. Unha xestión nefasta, non entro aquí en profundidade, pero unha xestión nefasta. Claro. Pero de quen será esa xestión nefasta? De quen será? A ver se acertamos. Bueno, de Pedro Sánchez. Acertamos. Nós non nos esquecemos dos incendios, tampouco da xente e dos animais que están a pasalo moi mal. Dende aquí lembramos porque non hai tampouco moitísimo máis que podemos facer, pero iso sí que o facemos dende aquí, grazas a Manuela por lembralo antes de pechar o programa. E pechamos co berro celeste, que é o que son eu que pon ora, porque eu xa veño como sempre o de sempre, que para min sempre digo mesmo. Como digo sempre como sempre o de sempre, porque sempre hai que dicir, porque pouco hai que inventar. Claro, pero ti estás nun lugar onde ninguén vai ter ningún problema se berras a la Celta, non? O mellor... Non. Cala, que outro día por fin empecé a subir por primeira vez me puxen de pé co
co himno do Celta, coa bufanda e tal e cual, agarrándoa, mira ti como me estarei. Bueno, en fin, como sempre o de sempre. Digo eu porque Bueno, este club moi pouco cambia. Todo así, un lavado de imaxe así por fora, pero en esencia estamos igual. bueno, Coma sempre o de sempre. ¡Hala! ¡Celta! ¡Qué bien diriges, Antonio!